Bueno, bons días a todos e a todas. Moitas gracias por a vosa asistencia. Antes de nada, quiero dar las gracias a los representantes del GDR Camín Real de la Mesa, que están aquí acompañándonos en esta presentación, del GDR también Limia Arnolla, que tamén están aquí presentes. Muchas gracias por haberos desplazado hasta aquí y acompañarnos aquí en Covelo a la presentación de este proyecto, del proyecto Misturando, que ahora os vamos a presentar, y agradecer también la presencia de Nava Castro como diputada provincial, de Alfonso, alcalde das Neves, y vicepresidente también del GDR Condado Paradanta. Antes de nada, para los que no me conozcáis, yo soy Pablo Castillo, alcalde de Covelo y presidente del GDR también Condado Paradanta. Brevemente os explicaré por qué estamos aquí. El proyecto Misturando es un proyecto que, aunque muchos de vosotros ya lo conocéis, pues fue promovido por los GDRs que ahora acabo de mencionar, Limia Arnolla, Camín Real y la Universidad de Santiago. Darle las gracias también al profesor Luis, que nos acompaña en la presentación también y en representación de la Universidad de Santiago. Consiste básicamente en actuaciones en el sector primario, en parcelas agrícolas, ganaderas y forestales, con la intención de crear empleo, riqueza y bajo la premisa de la sostenibilidad y la conservación de la biodiversidad. Está financiado por la Fundación Biodiversidad del Ministerio de Transición Ecológica y pues tenemos la suerte ya de poder presentaros algunas de las acciones que estamos llevando a cabo aquí en Covelo. No quiero dejar de agradecerle a las comunidades de montes que cedieron las parcelas y pusieron a disposición las parcelas de monte comunal para poder actuar sobre ellas. Y son la Comunidad de Montes de Godóns, que está aquí Darío, su presidente, gracias, la Comunidad de Montes de Maceira, que está Manolo, su presidente, la Comunidad de Montes de Barcia de Mera, que está Javier, su presidente, y de la Comunidad de Montes de Santa Marina, que también está José, su presidente. Dar las gracias a los técnicos del GDR por el trabajo que llevan hecho previa a la solicitud de la subvención y ahora en la ejecución del proyecto. Y pues nada más, espero que sea de vuestro agrado, de aprovechamiento para todos, y ya le doy la palabra a Nava Castro, que en representación de la Diputación pues nos acompaña también en esta presentación. Muchas gracias. Pues muchísimas gracias a Pablo como presidente del GDR Condado Paradanta, así como también alcalde de aquí de Covelo, gran luchador por su tierra y sobre todo con una realidad, ¿no?, que nos acucia pues mayoritariamente a España, Europa, pero sobre todo aquí en Galicia. También saluda a la vicepresidente y alcalde de As Neves, así como las personas que vienen hoy también a ser testigos y partícipes, ¿no?, de este gran proyecto, y agradecer también la presencia de la Universidad de Santiago de Compostela. Yo creo que proyectos como este, con pues lo que nos está sucediendo hoy en día, la despoblación en el rural, el poder fijar población y que pues todos nuestros entornos, nuestros pueblos y el rural en sí tenga vida, pues yo creo que este proyecto es una gran oportunidad, porque no estamos hablando de pues 20.000 euros, sino que estamos hablando de grandes inversiones que sí, gracias a la colaboración de las comunidades de montes, pues pueden tener oportunidades de desarrollo económico pues para aquellas personas que quieran aprovechar lo que nos estaba explicando y lo que va a explicar más adelante el proyecto en estas zonas. Son inversiones, por lo que me estaba comentando el alcalde, presidente del GDR Condado Paradanta, de hasta 500.000 euros, ¿no?, interviniendo en esas tres zonas, recuperando oliveiras, dando una oportunidad para que el rural vuelva a tener vida, pero con un desarrollo económico, con un acompañamiento, con pues profesionales que están detrás y haciendo un seguimiento constante para que esto pueda llegar a ser
una realidad y no quede todo en presentación, sino que sea una realidad y lo que se está defendiendo tanto desde la Fundación Biodiversidad. Bueno, nosotros, si me permiten, que no es tan fácil, por eso para ponerlo en valor, ¿no? Nosotros también quisimos presentarnos como concello, pero la verdad, pues tienes que llevar un proyecto muy potente, un proyecto que esté avalado, que esté bien diseñado y que tenga pues el interés suficiente para que te dé el respaldo la Fundación Biodiversidad, que lo que quiere es que de una manera sostenible se siga trabajando, pero permitiendo pues, que la naturaleza continúe entre nosotros, ¿no? Nosotros nos habíamos presentado, pero se hablan como mínimo, pues son inversiones de 2 y de 3 millones de euros y lógicamente si no hay pues, GDRs como vosotros, la Universidad de Santiago y una colaboración entre distintas entidades, es complicado poder acceder a estos fondos que son potentes. O sea que de verdad que tengo envidia sana de vuestro proyecto, es una gran oportunidad, aprovechadlo de verdad. El darle la enhorabuena al alcalde pues, por plantear esta serie de iniciativas y bueno, y desde la Diputación de Pontevedra, por supuesto, saludar como presidente de la Diputación, que no puede estar aquí en este momento, pero sí que me transmite, y sabéis de sobra en el ámbito en el que yo estoy trabajando de turismo, pues el interior para nosotros es lo más importante. La campaña de turismo este año exclusivamente va de interior, no se ve mar por ningún lado. Y lo que queremos es revitalizar y apoyar el rural. Mayoritariamente en Pontevedra somos apenas hay ciudades y nosotros queremos seguir viviendo con las mismas oportunidades en nuestros entornos, al igual que pueda tener Vigo o Pontevedra o Vilagarcía, pero nosotros tenemos la misma oportunidad y los mismos derechos que todas las personas que viven en las grandes ciudades, con todos los servicios. Por ello yo creo que proyectos como este son las mejores pruebas y oportunidades que se pueda tener y por supuesto pues ahí también estará la Diputación de Pontevedra, que si ya me estaba comentando también el alcalde, que si de algo se necesita pues ahí estaremos dándoles todo el apoyo. Y por mi parte nada más, enhorabuena de verdad, valoradlo todos los que sois de aquí, que es un gran proyecto, un proyecto que no es tan fácil acceder a él y obtener este resultado y que se lo concedan, sino que hay que verlo como una gran oportunidad y que todas las personas, tanto mayores como jóvenes, la aprovechen porque sí que puede tener mucho futuro. Bueno, buenos días a todos y a todas. Yo, con el permiso de nuestros compañeros, amigos asturianos, primos, hermanos, voume dirixir a todos vos en galego, porque, bueno, enténdenos perfectamente, xa nos comunicamos así habitualmente, entonces non vai haber ningún tipo de problema, vanse sentir perfectamente acollidos nesta terra que é moi acolledora. Bueno, eu, en primer lugar, eu son Paco González, son o xerente do Grupo de Desenvolvemento Rural Terra e Auga. Acompáñame Marta González, que é enxeñeira forestal e está contratada para este proxecto, para a execución deste proxecto, o proxecto Misturando. E, bueno, antes de nada, o que quería presentarvos, bueno, facer unha mención, un recordo ao programa que temos hoxe. Bueno, a benvida acaban de dar a diputada, o vicepresidente e o presidente do GDR Terra e Auga. Estaban convidados a participar nesta xornada pois unha representación da Consellería de Medio Rural con quen estamos traballando para establecer un convenio de colaboración para a financiación deste proxecto e tamén estaba convidado a participar algunha representación da Fundación Biodiversidad que é quen financia este proxecto, vale? Excusaron a súa ausencia, como vedes non nos poden acompañar. Bueno, ahora, ás 11:30, pois vamos entre Marta e eu a intentar explicar este proxecto. A continuación, pois, intervirá Luís Franco, da Universidade de Santiago de Compostela, persoal investigador do Campus Terra, en Lugo, do Grupo de Investigación, Proxectos e Planificación,
E logo, bueno, teremos un espacio de reflexión e debate en donde todas poderemos participar, dar opinión. Logo, a continuación, bueno, tomaremos aquí unha pequena degustación de produtos Misturando ou do que pode chegar a ser os produtos de Misturando, vale? E se o tempo permite, que a tarde pois parece que dan choiva, pero bueno, veremos como está a tarde, se a climatoloxía o permite, pois faremos unha visita ás parcelas en donde estamos actuando, vale? En eso consiste a xornada. Entón, agora, vámonos centrar en esta parte. Na presentación do proxecto Misturando, entre Marta e eu vamos a intentar dar resposta a estas tres preguntas. Que é o GDR? Porque seguramente moitos dos que estades aquí, ou algúns dos que estades aquí, non sabedes que son os GDR, e aquí tedes tres GDRs. Por que o GDR Terreauga se implica nun proxecto vinculado co ámbito forestal, e logo falaremos concretamente do proxecto Misturando, lo presentaremos e comentaremos os obxectivos que persigue. Bueno, pois, eu creo que é moi interesante que coñezades, que se aivades, que é o GDR. O GDR é unha asociación sin fins de lucro, vale? Unha asociación sin ánimo de lucro, seguramente como moitas das que poden estar aquí presentes coas vosas representacións, vale? O obxectivo que ten, sobre todo, é favorecer o desenvolvemento social e económico do noso territorio de actuación, que, como veredes ao largo da presentación, son 10 concellos, son os que forman a comarca do Paralanta, Cañiza, Erecente, Arbo, Covelo, os concellos do Condado, que son As Neves, Salvaterra, Pontareas, Mondariz e Mondariz Balneario, e Salceda de Caselas. Ese é o territorio de actuación do noso GDR. E, bueno, como calquera asociacións ten esta estrutura, ten unha asamblea en onde están, bueno, acollidos todas as súas entidades socias, constituyen a súa masa social, e nós temos unha diferencia entre entidades socios de entidades públicas, que, bueno, no noso caso son os 10 concellos do territorio, a Diputación de Pontevedra, e as entidades locales menores que temos no territorio, que son dúas, a de Villasogroso e a de Queimadelos, e a Diputación, como decía. E logo, as entidades privadas, onde podedes estar representadas todas as entidades do territorio, todas as que, bueno, traballedes de cara a estes colectivos, favorecendo a muller, os mozos, a acción social, a protección do medio ambiente, asociacións profesionais, asociacións de empresarios, asociacións culturais, educativas e as comunidades de montes. Todas estas entidades son as que constituyen a masa social do GDR. Bueno, como calquer asociación, ten unha xunta directiva, que neste caso está formada por 21 representantes de entidades, 10 son os concellos e 11 son entidades privadas do territorio, destas que vos dixen aquí. E logo, bueno, está o equipo técnico, que somos os que nos encargamos de levar a cabo o traballo diario no GDR. Está Ismael, por aí, que me acompaña, Begoña, que entre Ismael, Begoña e eu ocupámonos da xestión do que vos vou comentar agora do líder, e se incorporaron ao proxecto Misturando pois 4 personas máis. Marta, que tedes aquí con nós, Valentina, que está entre as butacas, e os compañeiros que están facendo o traballo de campo, José Manuel e Samuel. Ese é o que constituye o equipo técnico do GDR. Bueno, a única singularidade que podemos ter nós con respecto a calquera asociación é que temos un convenio coa Xunta de Galicia, vale? Un convenio co AGADER, coa Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, coa Consellería de Medio Rural, para xestionar uns fondos, uns cartos que veñen desde Europa ao territorio, vale? Que se chama a intervención líder. Nós xestionamos as axudas líder, que ademais recordovos que ahora mismo está en período de poder presentar solicitudes e os posibles beneficiarios sodes vos, as entidades privadas do territorio. Esa é a singularidade que podemos ter, no demais somos exactamente como unha asociación. E os GDRs, os grupos de desenvolvemento rural, para poder xestionar esta intervención líder, para ser precisamente GDRs, para ser grupos de desenvolvemento rural, temos que elaborar unha estrategia de desenvolvemento local participativo a inicio dos marcos financieros plurianuales que, como entende Europa, é como reparte o seu presupuesto en 5 ou 7 anos. Ao inicio deses períodos de programación, os GDRs temos que elaborar unha estrategia, vale, que vai ser a que diga onde se deben invertir os fondos que veñen desde Europa ao territorio, e tamén vai ser a que diga hacia onde teñen que dirixirse os esforzos do GDR para conseguir financiación e para conseguir proxectos como este do territorio. Destacar que é unha estrategia que se define de abaixo que era arriba, é dicir, a poboación, sodes vos, os veciños, as veciñas, as entidades públicas e entidades particulares do territorio, que nos decidides que tipo de proxectos se deben primar para cubrir as necesidades que poida ter o territorio. Bueno, eu creo que con esa parte máis ou menos quedavos claro que somos os GDRs e como funcionamos, unha asociación. O que vos animo é as entidades que estades aquí que podedes non ser
ahora mismo parte da masa social do GDR, que vos animedes a incorporarvos á masa social do GDR, porque, bueno, darávos a oportunidade de poder participar na definición de proxectos como este, e ademais non ten custe. Ben, agora xa centrándonos en por que o GDR noso GDR Terreago se implica nun proxecto destes, pois parto desta portada. Esta é a portada da nosa estrategia, vale? E sobre ela vou chamar a atención a dúas cuestións fundamentales. A nosa estrategia chamase Reverdecendo Condado para Danta. Bueno, reverdecendo é unha acción, un verbo que dice moito, volver a facer verde, non? E tamén nesta parte inferior da portada indícase cal é o obxectivo transversal da nosa estrategia, favorecendo a transición ecolóxica coa revalorización do sector agrario. Xa vades vendo que a transición ecolóxica e o sector agrario na nosa estrategia son pilares capitais, vale? Algúnas referencias á estrategia para contextualizar o territorio e para contextualizar por que estamos hoxe aquí. Bueno, como vos decía, somos esos 10 concellos, unha superficie total de 710 km cuadrados e unha poboación total, a día de hoxe, de aproximadamente 64.000 habitantes, o que fai que a densidade do territorio do GDR Terreauga sea de 90 habitantes por kilómetro cuadrado, que é algo similar á densidade que ten Galicia e á densidade que ten España. Pero, botando a vista atrás, vamos a ver como é a evolución. Estes son pequenos datos que vou a soltar. Eu aquí, sin moito rigor científico, sin ningún, máis ben, para iso vai a vir logo Luís, que fondará en este tema, nos ilustrará e nos iluminará máis sobre estas cuestións. Pero eu sí quero facer unha serie de cuestións que aparecen reflexadas na estrategia e explican por que estamos aquí. A evolución da poboación, como ben decía a diputada, pois esta perda de poboación que temos nos concellos rurales, aquí vense manifestando, se botamos a mirar atrás do ano 94, nestes últimos 30 anos, pois as dúas décadas anteriores foi decrecendo, de 65.000 habitantes pasamos a 62.000 no 2014 e aí sí que hubo unha remontada. Neste último decenio, pois recuperamos poboación e a día de hoxe estamos en torno a eses 64.000 habitantes que temos. Non somos a Galicia despoboada, non somos a Galicia de interior, en donde estes índices son moito máis, máis acuciantes. Pero eu vou ter en conta que eu ainda que falaba dunha densidade media de 90 habitantes por kilómetro cuadrado, esa poboación está volcada hacia un lado do territorio. Está volcada pois, aos concellos de, sobre todo, Condado, Salceda e Caselas, que onde hai máis densidade de poboación, algúns deles chegan aos 190, 200 habitantes, e esta parte da comarca do Paradanta pois, é onde menos densidade de poboación temos. Vale? E agora aquí facendo, bueno, comentando sobre a actividade económica do territorio, a presencia dos sectores económicos de territorio, a través desta tabla que aparece na estrategia, podemos ver que no territorio, bueno, este é unha tabla que elaboramos durante os anos 22-23, aquí se reflexan os datos do IGE do 2020, e recolle que había sobre 22.000 persoas dadas de alta traballando. E indica que no sector servicios temos aproximadamente o 65% da poboación funcionando e traballando. No sector secundario, entre a industria e a construción, aproximadamente un 24% da poboación, e o sector agrario, o sector primario, é totalmente residual a día de hoxe, un 2,27%. Vale? Algo tamén que ten moita relación con este proxecto, misturando o ambiente, o entorno no que nos desenvolvemos e as figuras de protección que temos no territorio. Aquí hai que destacar que somos un territorio con moi pouca superficie protegida con alguna figura de protección. Concretamente, no noso territorio temos Rede Natura 2000, pero solamente representa escasamente o 2% da superficie total do territorio. E esa Rede Natura 2000 está centrada pois, no Miño, que é esta franxa azul que vedes, que nos une con Portugal, o río Tea, os seus afluentes, Chabriña, o Alén, e, bueno, e aquí esta franxa, que son as Gándares de Budiño, que toca unha parte pequeniña de Salceda. Ese é o único espacio natural protegido que temos no territorio. Si ben é verdad que temos outros espacios de interés, vale? E si ben é verdad que agardemos que, bueno, de cara a esa evolución da Rede Natura 2000 xa estaba previsto pois, incorporar unha parte do Covelo dentro dela, veremos se isto avanza. E, bueno, e aquí tedes certas áreas de especial importancia paisaxística no territorio ou zonas de protección á bifauna, vale? Isto é importante telo presente porque, como vos digo, este proxecto ten un carácter tamén ambiental moi importante.
E se nos fijamos nos usos do chan, o xiose, dinos aquí isto, que sin entrar en detalle, vedes que o que o domina é a cor verde. Ese é o noso territorio, e aí están identificados pois, desde os núcleos de población, as zonas verdes urbanas, as instalacións forestais, as extraccións mineiras, industrial, servicio dotacional, a red viaria, ferroviaria, a infraestructura de carreteras, bueno, así de cousas, pero vedes que a cor que domina é a cor verde, e a cor verde di que bosque de frondosas, bosque de coníferas, bosque mixto, pastizal, herbezal, matorral, combinación de vegetación. É importante ter en conta que o noso territorio, casi o 70% da superficie do noso territorio ten ámbito forestal. Vale? É moi importante telo presente. E, bueno, e tamén hai que ter presente que a evolución da paisaxe do noso territorio desde os anos 50, 60, 70 do século pasado a de hoxe mudou moito. Aquela paisaxe mosaico, productiva, agraria que tiñamos no territorio, que fixo tamén que se creara daquela, Prendes está por aí e me pode corrixir, a Rede Natura 2000, para protexer eses espacios de interés especial desa actividade agraria intensiva que se producía naqueles anos, pasamos a hoxe, ao ano 2024, onde, sendo un pouco atrevido, podemos decir que a paisaxe que temos é un deserto verde. Sí, moita masa forestal, moita masa verde, pero sin xestión e sin produción. Esa evolución no tempo foi a que xerou o bosque mixto atlántico. Ese bosque mixto atlántico é o que se xera pois, polo abandono, pola falta de atención destes espacios ou incluso como consecuencia dos lumes, que é a seguinte diapositiva que vos poño aquí e que tamén é moi importante ter en conta neste proxecto. Esta incidencia dos lumes no noso territorio desde do ano 2010 ao 2022, esas manchas vermellas que tedes, pois é onde hubo incidencia por parte dos lumes. Bueno, eu creo que a ningún de vos teño que recordar o que ocurriu no 2017, que, bueno, que aquel lume daquel ano pois asolou unha gran superficie de varios concellos do noso territorio. Ben, e hai outra cuestión que xa fixo referencia tanto o noso presidente como a diputada, que son os montes comunais que temos no territorio. Somos un territorio, somos 10 concellos onde a presencia dos montes comunais é moi importante. Aquí tedes, bueno, en diversos colores, identificadas as diferentes comunidades de montes que temos no territorio. Como vedes, supón unha superficie moi importante do total do territorio. As comunidades de montes, como dixo o noso presidente, xogan un papel fundamental no noso territorio neste proxecto. E deixo aquí, relacionado con todo o anterior, unha serie de palabras que nos van a acompañar. Poboación, persoas, a bioenerxía, a mitigación climática, os recursos naturais do territorio, que é o que persigue este proxecto, o aproveitamento dos recursos naturais, a remuda xeracional, o emprendemento, a paisaxe, a conservación, o desenvolvemento rural, as comunidades forestais, economía verde, silvicultura, envellecemento de poboación. Estas poden representar moitas das cousas das que nos ocupamos con este proxecto. Vale, e agora xa centrándonos en Misturando, porque así entendedes por que o GDR se planteou fijarnos nun proxecto destes. Xa vedes que é capital para nós o sector agrario e é capital para nós o medio entorno e o sector forestal no que nos movemos. Pero Misturando xurdiu porque alá polo 24 de abril do 2023 saliu unha convocatoria, unha orde de axudas da Fundación de Biodiversidade, e fago referencia aquí as subvencións da Fundación Biodiversidade a grandes proxectos transformadores. É dicir, están catalogados os proxectos que están aprobados en esta resolución como grandes proxectos transformadores. E ocurriu que, con esta convocatoria, os GDRs tiñamos identificadas as nosas necesidades, e aquí ocurriu que 3 GDRs do territorio español pois nos puxemos en contacto e nos puxemos a traballar. O GDR da Limia Arnoia, que está e que nos acompaña aquí a súa coordinadora Eva González e a técnica Marian, e o GDR Camín Real de la Mesa, que hoxe non nos pode acompañar Bea, a súa xerente, pero está aquí Dolfo, está Colchi e está Darío, que nos acompañan. Tiñamos 3 necesidades semellantes, eses 3 territorios. Puxémonos a traballar acompañados da Universidade de Santiago de Compostela, porque esta convocatoria ten unha importante índole científico-técnica que é a que aporta a Universidade de Santiago de Compostela. Pois esas 4 entidades son os que forman o partenariado, o consorcio deste proxecto Misturando. E como fago mención aquí, e xa vin remarcando varias veces, no caso da Terra Auga, donde vamos a incidir, donde vamos a participar, ten moita importancia as comunidades de montes veciñales en Mancomún.
simplemente por facer unha referencia tanto a Limia Arnoia como a Camín Real de la Mesa, eles teñen un espacio natural protegido moi grande e a súa, no caso de Limia Arnoia, aínda que tamén van traballar en Comunidades Montes, tamén no Parque Natural do Xurés, van intervir, e Camín Real de la Mesa, bueno, todo o seu territorio, se non me equivoco, Dolfo, é reserva da biosfera e é parque natural tamén, vale? Bueno, pois, como se di aquí, con estes bimbios, con todo o que vos acabo de contar, fixemos un cesto. E o cesto que fixemos foi diseñar ese proxecto, misturando, que aquí tedes o seu logo. Bueno, como decía Nava, e alégrome de que o recoñecen así, porque corríxeme, se non é así, a esta convocatoria de axudas presentáronse moitas solicitudes e creo que simplemente foron aprobadas 37. E o noso proxecto pois, foi ben puntuado, e creo que recibiu 77 puntos do total de valoración e creo que quedou en 7º lugar. Aí vedes a distribución orzamentaria do proxecto. A Fundación Biodiversidade financia 1.660.000 euros e distribúyese desta maneira entre os 3 GDRs e a Universidade. Limia Arnoia ten un orzamento financiado pola Fundación Biodiversidade de 527.000 euros, a Universidade de Santiago 236.000, Camín Real de la Mesa 384 e o noso GDR 512.000. Vale, isto está financiado pola Fundación, pero hai que decir que o investimento total do proxecto é casi 1.750.000 euros que vamos a investir no territorio. A Fundación, como vos digo, aporta 95%, e con fondos propios das entidades ou outras axudas que estamos solicitando os GDRs, pois aporta o 5% máis o IBE, que tamén o temos que aportarnos, vale? O sea, que tamén é un esforzo económico importante o que temos que facer as 4 entidades para o total do proxecto. Que persigue o proxecto? Bueno, o proxecto, facía mención aquí, este é o título do proxecto, que temos aquí en galego, desenvolvemento de novas estrategias de valorización do bosque mixto atlántico en espacios protegidos en Galicia e en Asturias. O que persigue o proxecto é crear modelos técnicos económicos, que logo Marta fará máis referencia a eles con detalle, e Luís, sobre todo, entrará en fondura en este tema, e hai, sobre todo, unha serie de connotacións. Hai unha parte científica moi importante neste proxecto, hai investimentos no territorio, é dicir, nós vamos a invertir no territorio, e hai transferencia de coñecemento. Quizás eu destacaría esas 3 patas dentro deste proxecto. E para min, hai unha serie de datos a destacar do proxecto no referente a aspectos económicos, sociais e ambientais. A creación do emprego directo, é dicir, gracias a esta subvención, entre as 4 entidades creamos 12 postos de traballo. Concretamente, aquí no GDR Terreauga son 4 persoas que comenzaron a traballar con nós, Marta, como vos decía antes, Valentina, José Manuel e Samuel. A contratación de empresas do territorio para facer investimentos. Vale? Favorecer e apoiar iniciativas empresariais existentes no territorio. Logo verédelo con detalle, pero este proxecto que trate de recuperar ou de apoiar iniciativas que xa están postas en marcha ou que estaban un pouco esquecidas no territorio. Posibilita o emprendemento no sector agrario, algo que, como os dixen, na nosa estrategia capital. E tamén persigue valorizar, protexer e conservar o entorno natural e aportar formación para o sector agrario. Eso é o que eu destacaría de misturando, e xa vou ir rematando eu. Resúmese nunha serie de actuacións, son 8 en concreto. Estas 3 primeiras, cartografiar e caracterizar socioeconómicamente, legal e administrativamente as entidades tradicionais nestes enclaves, nestes 3 territorios, evaluando o seu estado de conservación, a parte que se ocupou de coordinar sobre todo esta actuación a Universidade de Santiago, que se trataba de ver que estaba ocurrindo nestes territorios. A Universidade tamén desenvolveu esta actuación 2, que é identificar modelos de xestión innovadores e exitosos en contextos similares ao ámbito da actuación deste proxecto, é dicir, que se está facendo por Europa neste ámbito de proxecto. E a Universidade tamén está elaborando un catálogo de modelos técnicos económicos innovadores para a posta en marcha de actividades demostrativas e formativas. Estas 3, todos participamos en todas, pero destas 3, sobre todo, se ocupa a Universidade de liderar. E logo os GDRs, o noso principal esforzo é hacia onde están dirixidos a maioría dos recursos,
e as seguintes tres actuacións, a 4, a 5 e a 6, que é a validación de modelos técnico-económicos, é dicir, pon en marcha proxectos, pon en marcha experiencias, desde tres puntos de vista. No ámbito forestal, propiamente dito, ahora Marta vos lo explicará mellor, en aproveitamentos silvopastorais e en aproveitamentos agroforestais, con esas tres orientacións. Marta vos explicará con detalle. Como vos decía, a transferencia do coñecemento e divulgar o que vamos a facer con este proxecto é do que se van a ocupar acción 7 e 8, na que tamén está a Universidade de Santiago de Compostela traballando. Vale, eu hasta aquí, agora doulle paso a Marta, que é a que vos vai explicar un pouco máis en fundo estes modelos técnicos económicos. Marta. Bueno, nada, bos días a todos. Eu son Marta González, son enxeñeira forestal do GDR Terreauga para o proxecto Misturando. Vou vos explicar pois, as accións 4 e 5 e 6 do proxecto Misturando no territorio de actuación do GDR Terreauga. As accións que se desenvolven en campo son a acción 4, 5 e 6, que é a validación de modelos técnico-económicos de aproveitamento forestal, silvopastoral e agroforestal. Esta é a tabla conxunta de todo o proxecto que define as accións 4, 5 e 6. Dentro destas accións están incluídos os modelos produtivos que se desenvolven no territorio. Como vedes, son 18 modelos os que se desenvolven na totalidade do proxecto. O GDR Terreauga desenvolve 7 destes 18 modelos produtivos. E vos preguntaredes que é un modelo produtivo? Pois un modelo produtivo é un conxunto de actuacións que se levan a cabo nun determinado territorio e van desde a primeira intervención que se fai hasta a obtención dun produto final. Nos temos o modelo productivo M1 e M2 para o aproveitamento forestal, M9 e M10 para o aproveitamento silvopastoral e M14, 15 e 16 para o aproveitamento agroforestal. O modelo M1 e M2 do aproveitamento forestal desenvolvese o M1 aproveitamento do bosque mixto nunha superficie de 35 hectáreas, propiedade da Comunidade de Montes de Barcia de Mera e de masa común de concentración parcelaria tamén de Barcia de Mera, e o modelo M2, aproveitamento micolóxico, desenvolvese nunha superficie de 144 hectáreas, propiedades da Comunidade de Montes de Santa Mariña de Covelo. Eso é un modelo productivo. Eu encargueime do diseño e da adaptación do modelo productivo ás condicións dos terreos do territorio do GDR Terreauga. Nel se definen as seguintes actuacións: o modelo productivo de aproveitamento do bosque mixto atlántico, que se desenvolve en Barcia de Mera, pois está ubicado nunha superficie forestal, que é unha carballeira atlántica de fondo de val, que é un estado de conservación óptimo. O que pretendemos é eliminar unhas manchas de eucalipto que nel existen mediante técnicas de endoterapia vegetal e a declaración dun enil. Un enil é un espacio natural de interés local, que é unha figura de protección ambiental que permite que organismos locais, como é o Concello, poida identificar e conservar este tipo de masas sin necesidade de formar parte da rede estatal ou autonómica de espacios protegidos. O que conseguimos con iso é aumentar esta superficie que Paco decía que o territorio de actuación ten así moi baixa, porque dixo que era un 1,8% da superficie total do territorio. Así, pouco a pouco, vaise sumando este tipo de espacios. Vaise tamén facer unha sinalización nunha ruta de senderismo existente para potenciar o turismo e o uso recreativo, e unha certificación en xestión forestal sostenible e en diversos servicios ecosistémicos. Esta é a zona de actuación, a ver se podo pinchar aquí. Sí. O límite verde é o límite da zona de actuación, esas son as 35 hectáreas, esas manchiñas rosas son esas manchas de eucalipto que se van a eliminar mediante técnicas de endoterapia vegetal. Esta naranxa é a ruta de senderismo existente que vamos a potenciar e a favorecer o turismo e a protexer a zona. Este é o mapa de zonificación do plan de uso do enil. O enil vai se chamar Carballeiras Río Alén, Barcia de Mera, que identifica tres zonas, unha de uso público, que é esta de aquí, que é onde está a capilla do Mosteiro San Xoán, esta de aquí, que é a zona de conservación, porque aí existe unha especie de un fento xigante, chamámoslo así, bueno, macaronésico,
que é indicador da conservación, de que ese espacio está en estado óptimo de conservación, que é moi raro que nestas latitudes exista, porque é máis típico de zonas da cornisa cantábrica ou de zonas de madeira, de zonas máis así, pero esta superficie inteira sí que é unha zona de carballeira que tamén ten laurisilva, ten fentos, moitas variedades de fentos. Este é o plano de zonificación. Aquí podemos observar diversas fotos da zona de actuación, que non se ve moi ben, pero non se ve, vale. Vale, a nosa zona de actuación é esta parte de aquí, estas son unhas manchiñas de eucalipto que vamos a eliminar. Por aquí transcurre o río Alén, que o río Alén é un afluente do río Tea. Como sabedes, a parte conca alta do río Tea está en estado óptimo de conservación, na súa conca fluvial está en estado óptimo de conservación, define a súa pureza das augas, está definido por a súa pureza das augas. Esta parte é término municipal de Mondariz, e esta é término municipal de Covelo. Unha das masas de eucalipto que vamos a tratar, e o tratamento vai consistir en un tratamento de endoterapia vegetal que consiste na eliminación dos pés, pero sen corta. Os eucaliptos secan e despois se incorporan ao ecosistema de forma natural. Pasamos ao modelo M2, aproveitamento micolóxico, que se desenvolve na Comunidade de Montes de Santa María de Covelo. As unidades de actuación, temos dúas zonas, vou expoñer aquí, temos dúas zonas de actuación, que é a zona 1 e a zona 2. Na zona 1 se fixeron algún tipo de tratamento selvícola, e queda algún por facer, e na zona 2 solamente se vai a facer unha senda micolóxica. Na zona 1, na zona 1 vais a facer un acotado micolóxico nesta superficie, e unha senda micolóxica chamámoslle infantil ou máis fácil que a outra, porque é curta, de pouco recorrido. Fixéronse actuacións de desbroce manual baixo arbolado para favorecer a recolección dos fungos na época de outono. Fixose unha poda nunha masa de roble americano para favorecer que entre a luz e así se poden desenvolver de forma máis abundante estos fungos. Unha plantación micorrizada, con diversas especies forestais micorrizadas, as frondosas veñen micorrizadas con Boletus edulis, e o pino ben micorrizado con Latarius deliciosos. Nesta zona de aquí estánse facendo un desbroce manual para preparar a zona para que o día 24 vamos a facer nesta zona de aquí, que é o lugar de Piñoi, unha xornada de inoculación, tamén con Boletus edulis e con Latarius deliciosos. Nesta zona de aquí, o que se fai é unha senda micolóxica de máis recorrido, ten 7 kilómetros, que é circular, ten dous brazos de ida e volta. Vaise colocar sinalización da senda micolóxica e sinalización específica desos fungos que se desenvolven segundo as masas forestais que vamos atopando. Este é o cartaz da xornada de inoculación que terá lugar o vindeiro día 24 de 10 a 12:30 e que vos convidamos a participar. Estas son algunhas das fotografías da planta micorrizada que se plantou. A masa que se realizou unha poda de frondosa, desbroce, antes e despois. Esta é a masa de rexenerado de pino procedente dun lume forestal, e onde se vai a facer a inoculación con Latarius deliciosos. Pasamos xa a acción 5, que é aproveitamento silvopastoral. O GDR de Terra e Auga desenvolve accións de campo para recuperar superficies antes dedicadas a pasteiros que se foron transformando en monte baixo debido ao abandono e ao forte impacto do lume. Temos dous modelos, que é o modelo M9 e o modelo M10, que é establecemento de pastizal para gando extensivo de vacún, que se desenvolve nunha superficie de 6 hectáreas e media, propiedade da Comunidade de Montes de Godóns, e gando extensivo de porcino, que se desenvolve nunha superficie de 2 hectáreas no concello de Covelo. No modelo M9, gando extensivo de vacún, as unidades de actuación, partimos dunha superficie con
matorral baixo e as unidades de actuación o que necesita é a implantación dun pasteiro para gando vacún. Precisamos facer unha roza mecanizada, un pase de grada, encalado, fresado, abonado, sementeira e pase de rulo. Unha vez terminadas estas actuacións, vamos a realizar un peche perimetral con postes de madeira e malla anudada reforzada e colocación de 3 cancelas para así, despois, unha vez que se estableza o pastizal, introducir o gando vacún que vai a pastorear aí de forma extensiva. Esta é a situación que se topa na actualidade a superficie de actuación. Estamos pendentes da resolución da modificación do proxecto de ordenación para empezar os traballos. E agora, neste mes que ven, empezamos a facer a roza mecanizada e a roturación do terreo. Para nos meses de setembro e outubro empezar a facer os traballos de sembrado. Fíxose unha cata do terreo para levar a analizar e sacar as deficiencias edafolóxicas que o terreo pudiera ter, porque así se pode botar as emendas necesarias para ese tipo de terreo. E despois temos o modelo M10, que é o gando extensivo de porcino, que os traballos que necesitan son unha roza mecanizada e repaso manual e un peche perimetral. A legislación do gando extensivo de porcino obriga a colocar un peche especial, non é un peche ao que estamos acostumbrados típicos dun pastoreo, senón que é un peche perimetral que ten que ser doble, separados entre sí 1 metro, a poder ser soterrado en terreo para evitar así o contacto de animais do exterior e interior que podan introducir enfermedades ou introducir algún problema, algún cruce entre especies de fora e especies de dentro. A acción 6, aproveitamento agroforestal, é a última acción do proxecto Misturando en campo. Desenvolve 2 tipos de modelos productivos, que é o M14, recuperación dun olivar, que se está a desenvolver en unha superficie de 5,21 hectáreas propiedades da Comunidade de Entes de Maceira. M15, recuperación e impulso de cultivo de centeo autóctono, nunha superficie de 1,5 hectáreas no concello de Covelo, e o modelo 16, apicultura, que son 7.500 metros dentro da mesma parcela, como vais ver despois, na que se está a recuperar o olivar. A recuperación do olivar, o modelo M14, partíamos dunha superficie de 7 hectáreas, dun olivar que se plantou no ano 2012, pero por causas de abandono ou falta de xestión, non se sabía moi ben tampouco que actuacións necesitaba hasta que metemos a primeira actuación, que foi a eliminación da vegetación, cunha roza mecanizada e manual para determinar que tipo de traballos e que tipo de masas nos atopábamos. E que nos atopamos que das 7 hectáreas, soamente 1,5 hectáreas, casi 1,5 hectáreas, podemos recuperar con esas oliveiras que existían desa plantación. Despois temos casi 4 hectáreas que vamos a plantar de novo. Fíxose unha eliminación dos pés de oliveira existentes nesa 1,5 hectáreas que non eran viables para o futuro desa plantación. Se cortaron con motosserra e se trituraron con trator. Se fixou tamén unha cata do chan para identificar as deficiencias edafolóxicas, é un dos traballos que estamos a facer agora. Acabamos de terminar de roturar o terreo, estamos agora a botar a emenda de cal. E agora nos quedan 2 traballos, que é a implantación da nova masa e a recuperación da masa existente. Na recuperación da nova masa vamos a facer un aburatado, unha plantación, colocar o sistema de riego e fertirriego e a aplicación de tratamentos foliares necesarios para a nova masa. E na zona de recuperación, unha poda, un trasplante e unha plantación daqueles ocos que non podemos cubrir con esas plantas que quedan e a aplicación de tratamentos foliares. A todo isto tamén, a esa plantación dispuña xa dun peche que está, aí ten unhas partes que hai que arreglar para deixar a superficie pechada. Vamos a ver. Esta era toda a plantación, vamos a recuperar esta zona de aquí, o sea que esta zona de aquí, non é compatible con a oliveira, aquí regenerou de forma natural frondosa, aquí é onde agora vos vou contar, vamos a colocar o apiario, esta é a zona de conservación da masa existente, que se vai a redistribuir, porque estaba plantada a un marco moi xunto, estaba en superintensivo, e agora vamos a abrir o marco a un marco máis ancho.
A situación inicial que nos atopamos cando chegamos aí pois era esa, a vegetación impedía ver que tipo de plantas ou cantas plantas ou sobreviviran a estes anos. Fixose un traballo de roza manual e roza mecanizada con tractor. O traballo, unha vez feitos os traballos de roza, pois quedaron así. Esta é unha fotografía aérea da mesma zona. As catas e as análises edafolóxicas, a corta dos pés que non tiñan futuro e para despois abrir a masa, e agora estamos facendo os traballos de roturación do terreo para aplicar a emenda que necesita. E o modelo M15, recuperación e impulso de centeo autóctono, que se levará a cabo no Concello de Covelo, as actuacións que necesitan pois é unha roza mecanizada, e a implantación do cereal con roturación, laboreo, encalado, fresado e a sementeira do cereal. En principio, esta é a superficie na que vamos a recuperar o centeo. E na mesma parcela das oliveiras, pois vamos a aplicar o modelo de apicultura. Xa se fixo unha roza mecanizada cando se meteu o tractor para ver que traballos necesitaba esa superficie. Agora meteremos unha roza manual de repaso, porque esta primavera xa fai que toda a vegetación volva así a salir, e instalaremos un apiario de unhas 50 colmenas. A ubicación é esta de aquí, que está protexida de ventos por esta nova masa forestal que saiu de forma natural, do peche perimetral, que tamén ten vegetación, e que se va a ubicar aquí no alto, aquí ten un coto, no alto, neste coto de aquí, onde se van a colocar, se van a dispoñer as 50 colmenas. Antes estaba así, e agora, despois do desbroce, pois atopamos a superficie así preparada para colocar as colmenas. González, enxeñeira forestal do GDR Terra e Agua para o proxecto Misturando. Atopámonos en terreos da Comunidade de Montes de Maceira, onde se está a desenvolver unha das partes da acción 6, que é o aproveitamento agroforestal coa recuperación dun olivar. Na miña espalda está traballando un tractor cunha grada de discos que está roturando o terreo para aportarlle a emenda necesaria para preparar o terreo para coller a nova plantación segundo ao resultado da analítica edafolóxica que fixemos para saber os aportes que hai que botarlle ao chan para que a plantación de oliveira pois vaya ao seu fin. Como podedes ver, está rompendo o terreo. Dentro de uns días, cando acabe de romper o terreo, aportarase unha emenda de calizas en magnesio, esperarase un par de semanas e aportarase fosfato para así darlle ao terreo a emenda que o análisis recomenda.
Marta González, enxeñeira forestal do GDR Terra e Auga para o proxecto Misturando. Atopámonos en terreos da Comunidade de Montes de Santa Mariña de Covelo, onde se desenvolven os traballos da Acción 4, aproveitamento forestal, máis concretamente, aproveitamento micolóxico. Estamos preparando o terreo de frondosas para que se poida facer a dita inoculación. A miña espalda atópase un rodal de pinar adulto que estamos liberando de vegetación accesoria para un óptimo aproveitamento micolóxico no vindeiro outono. Xa que se atopaba con moita maleza para que así se desenrolen de forma natural os fungos. Fais un desbroce manual baixo arbolado na totalidade da superficie dunhas 3,44 hectáreas. Está traballando un tractor con desbrozadora de martillos que está triturando os restos procedentes dunha poda dunha masa de roble americano que se fixo este traballo para que entre a luz no sotobosque e se podan desenvolver os fungos de maneira máis abundante. Coa trituración dos restos queda un monte preparado para a recolección destos na época de outono. Bueno, ata aquí, pois o que era a presentación por parte de Marta e miña do proxecto Misturando e das actuacións que facemos no GDR Terra e Auga. Agora pediría a Luís Franco que, por favor, que suba. Comentarvos que, bueno, que a participación da Universidade de Santiago de Compostela e do grupo de investigación PROEPLA é fundamental. Eles ocúpanse de que o que estamos facendo en campo, que de todo medido, poida servir incluso para aquelas persoas ou empresas que queiran poner en marcha algún modelo de productivo destes nos que os GDRs estamos traballando, pois que podan facer un previo análisis, non? Has resumido moi rápido. Moi resumido, moi rápido, moi ben resumido. Pois deixos con Luís, que é persoal investigador da Universidade de Santiago de Compostela do grupo de investigación PROEPLA. Isto aquí, atrás, e este a luz, o láser. Vale, moi ben. Bueno, antes de nada, pedir disculpas no nome do coordinador do grupo, que quería estar aquí, Manuel Marei, pero por circunstancias persoais non puido vir, e me pediu a min que viñera na súa sustitución, vale? Bueno, vou presentar un pouco o que levamos a cabo nós, o que levamos feito e o que pretendemos facer no futuro dentro da universidade no eido deste proxecto. Nós somos un grupo de investigación que está na Escola Politécnica Superior de Lugo. É unha escola onde se estudian titulacións moi achegadas á terra, como di o logo do noso campus é o Campus Terra. Ali se estudian forestais, se estudia estas titulacións de agrónomos. Entón, cando nos invitan a participar os GDRs a este proxecto que está tan achegado, o que se fai no terreo, vale? Nos gustan especialmente este tipo de proxectos, porque moitas veces o que facemos na universidade queda un pouco no papel, solo dentro de eidos científico-técnicos.
e a nós nos gusta que isto chegue á sociedade, vale? Entón, este tipo de proxectos son os que realmente teñen impacto no territorio. Entón, que nos invitaran a nós a participar aquí un pouco neste proxecto nos fixo especial ilusión, vale? Como foi a nosa participación nas accións que se están... O proxecto todavía está en marcha, entón todavía se están levando a cabo moitas cousas dentro del. Cal foi a nosa participación no que levamos feito ata agora? Bueno, nós poderemos dividir que a nosa participación ven en tres partes, non? Unha primeira parte, que é analizar en que situación nos atopamos, non só aquí nestes concellos onde se estudia, senón en outros sitios, analizamos todo o que o norte de España, vale? Porque temos vocación de transferir todo o que se faga aquí a outros lugares, vale? Que se pode implementar. Entonces, tuvemos unha primeira parte en coordinación cos GDRs que é analizar a situación que nos atopamos, que vos vou a mostrar aquí algúns resultados dos que atopamos, implementalo, trasladalo no terreno, que isto é o que vos acaban de amosar, non? Todo isto nos que os modelos técnico-económicos que definimos e demais teñen que ter un traslado directo ao terreo, e unha última parte que é transferir, desenvolver novos produtos que se poida beneficiar ao público en xeral, vale? Que soberémolo ao final de todo isto. Isto é un pouco así, grosso modo, o que foi a nosa participación ata o momento dentro do proxecto. Eran os nosos obxectivos. Para iso que se fixo primeiro? Bueno, pois intentamos caracterizar todos os espacios da Rede Natura 2000 do norte de España, vale? Isto que vedes aquí, vale? Son algúns, case todos os espacios da Rede Natural da Rede Natura no norte de España. Non están todos, porque son espacios moi diversos. Incluso aquí hai espacios que son totalmente mariños. Nos quitámolos deste análise porque a nós nos interesaba aqueles nos que, bueno, de certa maneira, tiñan que relación cos bosques, vale? Este é un proxecto de bosque mixto, non todos son bosques mixtos, todo o que hai aí, vale? Pero, bueno, polo menos que houbera superficie, masas forestais presentes neles. Evidentemente, no mar non temos iso. Entonces, que é o que acontece aquí? Como vedes, se ve deste mapa, hai espacios moi pequenos, por exemplo, todos os que están ao redor de ríos, vale? Que son moi largos, pero son moi estretiños ao redor de ríos, e temos zonas moi amplias que abranguen pois concellos enteiros ou zonas ou múltiples concellos, vale? Cruzan moitos. Entonces, que temos aquí? Temos unha situación moi diferente, moi distinta, dependendo de onde nos atopemos, vale? Analizalos en conxunto é algo complicado, vale? Porque todos teñen características moi distintas, porque a información está moi dispersa, porque de algúns non se pode atopar información, pero nós queríamos saber como estaba esta situación para comprender como podíamos trasladar aos proxectos que se levan a campo todo o análise que facíamos neles. Que é o que se fixo? Bueno, pois o que se fixo foi elaborar aproximadamente máis de 6.000 mapas distintos, vale, dentro do proxecto, de diferentes indicadores, aproximadamente uns 20 indicadores por cada espacio. Estos 6.000 mapas, prevemos agora, co permiso da Fundación, poñelos a disposición do público en xeral, vale, cando eles nos den autorización, para que calqueira poda consultar o detalle dos mesmos. Vale. Agora vos amosarei un pouquiño cales son, que é o que se mide, que é o que aparece dentro deles. Entón, unha vez que a Fundación nos dé permiso, vale, xa está entregado un informe previo, pois calquera, probablemente a través dun GIS web interactivo, poderá ir aquí e ver como está este indicador, como está este outro, que a miña zona, como esta outra, como cambia. Por exemplo, un dos indicadores que se elaborou é ver como era a biomasa que existía e a fixación de CO2 nas masas forestais presentes. Vale. Este é un indicador moi importante, estamos dentro de un proxecto dentro da Fundación Biodiversidade, entón, unha das cousas que máis lles interesa é saber este tipo de datos, sabes, canta biomasa hai, canta carbono está fixando realmente os bosques que temos dentro dos espacios da Rede Natura, vale? Para iso que se fixo? Bueno,
Hai un inventario forestal nacional, os que traballedes neste tipo de temas, pois o coñeceredes, onde se fan de xeito moi resumido, se collen unhas parcelas de muestra, se miden aí en diferentes radios que especies forestais hai, que altura teñen, que diámetros, etcétera, etcétera, etcétera. Nos, en base a iso, como vedes aquí, estes son este tipo de parcelas circulares, onde se van medindo a diferentes alturas, cada unha delas. Nos calculamos a partir de todas esas parcelas de muestra como eran entonces todos os tipos de bosques que había presentes, ou as masas forestais que había presentes dentro de cada espacio de red natural. En función de iso, en función dunhas ecuacións que hai, vale? Calculamos canto carbono estaban contendo, vale? É dicir, os espacios naturales son unha reserva, están contribuindo a mitigar o cambio climático. Nos queríamos saber canto aportaban iso. Isto é a parte, digamos, máis científica do proxecto. Eso se tuvo que trasladar a uns servidores espaciais, vale? Onde se fixeron algúns cálculos con lenguaxes de programación específicos, cunhas fórmulas que hai que te dicen, bueno, pois se teño este árbol desta especie con este tamaño de máis, pois vas a ter tanta biomasa por riba da superficie, tanta biomasa nas raíces, tanto carbono capturado. Todo eso son millóns de datos, calculando os servidores, ata que, ao final, nos dan un resultado. Con iso que se elaborou, aquí o que estamos vendo, isto é un mapa xerado final, foron máis de 300 fichas de cada espacio natural que nos dice, primeiro, como a distribución dos bosques, vale? Dentro do espacio natural. Segundo, o que vemos aquí é canta superficie de bosques hai, canta biomasa que hai en toneladas por riba do terreno, canta biomasa que temos nas raíces que conteñen eses bosques, vale? E canto é o carbono capturado a través desos. Hai máis de 300 mapas feitos así con detalle para cada un dos espacios da rede Natura. Vale? Isto agardamos podelo ter en público dentro de nada, vale? Os que teñan curiosidade e interese por este tipo de temas, pois poderán simplemente vir aquí e ver como un resultado máis técnico ou científico deste proxecto o que se levou a cabo. Ademais diso, se elaboraron moitos indicadores para cada espacio da rede Natura. Están divididos en categorías, vale? Temos 3 categorías: ambiental, social e económico. Evidentemente, as categorías se mesturan un pouco, porque se nos decimos que vamos a analizar a superficie queimada dende 2000 ao 2025 dentro dos espacios da rede Natura, bueno, obviamente é un indicador ambiental do que aconteceu nese territorio, pero tamén é obvio que é un indicador social, iso afecta ás persoas que viven no territorio. E obviamente ten un impacto económico, vale? Entonces, dentro dos indicadores que nos analizamos, clasificámolos dependendo das diferentes categorías que temos aquí. Algúns serán só, pois, como, por exemplo, o mercurio presente no suelo, que son contaminantes, ten un impacto directo ambiental e social, porque afecta ás persoas, económico é máis relativo, perceptores da PAC ten un impacto directo ambiental, porque a actividade no territorio pois ten un impacto sobre o terreo, ten un impacto social evidente, vale? E ten un impacto económico directo, vale? O número de perceptores da PAC. Carbono orgánico no suelo? Bueno, pois ten un impacto ambiental directo, eso podemos velo, eso nos indica a fertilidade e a contaminación do suelo. Vamos a dicir que o impacto social é máis relativo e ten un impacto económico directo, vale? Porque nos indica tamén a fertilidade dos suelos, vale? Entón, estudiamos moitos destos indicadores, hai máis de 20, aquí os temos, se estudiou se estudiaron o índice
Sobre o avellentamento, perdón, isto é a cantidade de persoas maiores de 65 respecto aos menores de 16, entón isto nos indica a vitalidade do territorio, a densidade de poboación que hai, o índice de feminidade, o porcentaxe de poboación inmigrante, a accesibilidade a centros de educación primaria, a accesibilidade a hospitais, especies invasoras. Como vemos, temos un gran número de indicadores dentro dos espacios da Rede Natura e que tamén nos permiten ver como está a situación actual e como vai estar no futuro. Vale? Algún deles. Nos queremos facer un análise da situación actual e futura. Vale? Son todos estos, e, por exemplo, con isto fomos elaborando uns mapas. Por exemplo, vemos que dentro dos espacios da Rede Natura, por exemplo, neste caso temos a accesibilidade a un centro de educación primaria dun habitante tipo, vale? No 2023, e aquí, como vedes, por exemplo, hai zonas nas que, se ti viviras aquí, te levaría por término medio máis de 50 minutos chegar a un centro de educación primaria, non? É dicir, son indicadores sociais, son indicadores económicos, son indicadores ambientais, e temos moito tipo destes indicadores. Non queríamos deixalo así, só nun mapa, vale, que é un pouco resumido, porque isto agocha un pouco a realidade do terreno. Os que vivides aquí, tanto en Asturias como en Galicia, que os que vivimos aquí, sabemos que a realidade, pois, os grandes números, a dispersión da poboación, non é o mesmo vivir nun lado dun concello que vivir no outro, porque, bueno, temos unha dispersión que fai que sexa a veces chegar distinto. Entón, que fixemos? Baixamos a chegar ao detalle moitas veces dun kilómetro cadrado. Entón, aquí neste, por exemplo, este que vemos sintetizado, isto sería o resumo, vale? Que isto te di unha realidade, pero moito máis interesante é ver, por exemplo, o detalle de kilómetro a kilómetro, vale? Canto te leva chegar a un centro de educación primaria dun habitante tipo, vale? Entón, vemos neste que foi escollido ao azar un mapa dos picos de Europa en Castela e León, nesta zona, por exemplo, podemos ver que aquí a accesibilidade boa, pero hacia o norte, se tú viviras ali, vale, o que te chega, o que te leva a chegar por estrada é moito maior, vale? Entonces, cando nós facemos un mapa deste tipo, que é un pouco resumo, agochamos esta realidade, vale? Porque nos suaviza todo o término medio, e logo me dice, sí, claro, pero eu que vivo no norte, non é o mesmo que vivir aquí. Mirad a diferencia, vale? Neste caso. Isto se fixo para cada espacio da Rede Natura, para poder caracterizar cada espacio da Rede Natura, vale? No total, por iso, hai aproximadamente uns 300 espacios, temos unhas 20 variables, temos máis de 6.000 mapas deste tipo feitos. A meirande parte deles cunha precisión casi dun kilómetro cuadrado, vale? Isto foi un esforzo que se fixo recollendo datos de organismos europeos, algúns cálculos propios. É un esforzo moi grande que se fixo neste momento por caracterizar todo isto. Como vedes, por exemplo, neste caso, unha persoa que vivir aquí por término medio levaríalle 28 minutos chegar a un centro de educación primaria, pero a realidade é moi distinta. Os que viven aquí levalles máis de 50 minutos. Isto afecta moito a sostenibilidade do territorio. Sen embargo, os que viven por aquí están a menos de 10 minutos, vale? Nos queríamos, dentro deste proxecto, poder facer un diagnóstico en profundidade de todos os espacios da Rede Natura, da realidade dos espacios da Rede Natura do norte de España. Non só dentro do que é as comunidades que están dentro do proxecto, que é Asturias e Galicia, senón tamén dentro de outras realidades, para poder ter unha comparación, vale? Facer un diagnóstico. Outro mapa, por exemplo, este é un potencial dos suelos como reserva da biodiversidade.
Os valores máis baixos son onde sería máis baixo ese potencial, vale? E o que vemos en verde máis oscuro son as zonas onde o potencial é maior, vale? O suelo ten mellor calidade, ten máis fertilizantes, bueno, temos. Entón, tamén, cada un deses espacios da Rede Natura ten un mapa de este estilo. Como vos digo, aproximadamente son todos estes indicadores, vale? Por exemplo, canto tempo me leva a chegar por quilómetro cuadrado por carretera a un hospital, vale? A presencia de especies invasoras, carbono orgánico no suelo, isto nos indica a fertilidade, tamén temos mapas aí logo se ten curiosidade eu teño máis mapas aí para amosar, é moitísima información, son moitos gigas, non podía traelos todos, fixemos unha pequena escollida de algún deles, vale? Algúns son relativos a contaminantes, podemos ver a superficie, o número de lumes que hubo entre 2000 e 2025, a superficie queimada. Aquí, en Galicia somos moi conscientes, en Asturias tamén, ainda que lles afectan menos, da importancia, por exemplo, dos lumes. Os vou decir que hai espacios da Natura onde ardeu, entre eses anos, entre 2000 e 2025, máis do 100% da superficie. É dicir, que o lume pasou unha vez e volveu, por toda a superficie, resumido así, de alguma maneira. Vale? Entonces, os que estamos no territorio sabemos perfectamente que este tipo de datos, moitas veces, tamén divulgalos e amosalos por aí, pois teña a importancia para que a xente coñeza a realidade do que vivimos aquí, porque moitas veces parece que se descoñece un pouco a realidade. Hai outro tipo de indicadores como o número de perceptores da PAC ou o ratio de empregados, vale? Sobre a superficie, sobre a poboación traballadora. É dicir, un pouco máis ou menos sería unha taxa de desemprego. Vale, iso tamén o temos cun detalle de aproximadamente 1 km². Como os digo, isto é unha parte do que se fixo, este é unha parte máis científica. Logo se levou a cabo outro tipo xa centrados o que é en Galicia e Asturias, outro tipo de indicadores. Nos interesaba ver como era a diversidade, como é a realidade social. Mira, a partir dos datos das seccións censais, as seccións censais é unha unidade do territorio, unha cartografía do territorio, que é máis ou menos o que determina onde votas. Vou non resumir así dun xeito moi simplificado. Non poden ter máis de 2.500 habitantes, se dividen os concellos en seccións censais. As seccións censais, como máximo, poden ter 2.500 habitantes, e existen datos a nivel de sección censal, vale? En Galicia coa dispersión ten moita importancia, en Asturias tamén, porque somos dous territorios nese sentido, bueno, parecidos, e nós, a partir deses datos de seccións censais, buscamos o porcentaxe de mulleres cuya ocupación no ano 2022, porque o último dato do censo, vale? Do censo 2021 que se fixo, se amosou ese dato, constaba como directoras, xerentes ou profesionais técnicos de nivel medio ou alto. Vale. Sabemos que a muller, sobre todo en postos directivos, todavía en moitos eidos, non ten un equilibrio cos homes, se fixeron moitos avances, pero todavía quedou outros, e nós estamos a analizar o resultado. Como vedes, o que está aquí, este primeiro, serían os que están por debaixo do 50%, hai algúns concellos, se vos fixades, que se chega só a un 27%, é dicir, 3/4 partes. Vamos a entender que directores, xerentes e profesionais técnicos de nivel medio alto son os que están xestionando o territorio, vale? Podemos facer esa asunción. Non temos datos, por exemplo, de cantas mulleres hai directivas en empresas. Non está publicado en ningún lado, habría que ir consultando case empresa a empresa, pero, bueno, nos interesaría, cal sería o lóxico? Que houbera un certo equilibrio, vale? Nada, a per se non ten por que haber máis mulleres ou máis homes, non? Entón, o lóxico é que anduvera polo 50%, vale? E como vedes, a distribución é un pouco heteroxénea, vale? Temos
donde hai máis ou menos un certo equilibrio, que son estas zonas amarelas, vale? Que están un pouco distribuídas así, non hai un certo patrón. Temos as zonas verdes, donde incluso as mulleres son maioría dentro dese. Eso se pode deber tamén a un certo efecto de relevo xeracional, incluso dentro das propias explotacións gandeiras, de que son as mulleres as que collen o relevo porque os homes non están, porque a incorporación da muller avanzou nos últimos anos. Bueno, isto daría xa para un estudio máis en profundidade, e vemos tamén hai unhas zonas onde a situación todavía é mala nese sentido, vale? Este indicador se fixo só a nivel concello, vale? Non tiñamos datos, podíamos facelo baixar un poquinho máis a nivel de sección censal e facer un poquinho máis desagregado. Se alguén ten curiosidade polos datos, pois nos pode escribir, non teño problema se a Fundación nos dá permiso de remitilos, vale, os mapas, se hai algún interesado nisto. Outro indicador, isto é un índice de fragmentación territorial, que é o que nos indica é como dividen o territorio, vale? Como dividen partes o territorio as estructuras humanas. Pensade que se eu collo unha autovía e a trazo polo medio dun municipio, imaginade así, línea recta, me está dividindo a marxa esquerda da dereita. Vale. Eso en términos de biodiversidade é un problema, porque os animales, bueno, non lles importa as autovías, teñen problemas para cruzala, ten un impacto sobre as persoas, pensade só a cantidade de accidentes que hai por xabarís ou por cabalos, onde hai cabalos, porque eles, bueno, non entenden, non respetan as señales de paso, non se paran, della igual que haya un stop ou algo así. Entonces, vemos claramente onde está, onde potencialmente temos. Se vos fixades os que coñecedes a Galicia, a AP9, o efecto que ten aquí, isto que vai por aquí, vale? Mais ou menos, ou en realidad vai un poquinho por aquí, pero temos este efecto aquí, o efecto que fai de división, vale? De fragmentar moitísimo o territorio, vale? Eso é un problema, como os digo, ambiental, pero tamén é un problema pois, que pode ter impacto directo nas persoas, porque se eu teño moi fragmentado o territorio con moitas estradas, a posibilidade, por exemplo, de choques con animales salvaxes é alta, non? Entonces, hai un erro aí no mapa, o vermello é nivel alto e o verde é o nivel baixo, vale? O nivel baixo. Entonces, aí como vemos, pois na cordilleira, onde obviamente na montaña, onde hai menos estradas, se fragmenta menos, nas zonas onde hai autopistas, se fragmenta moitísimo o territorio. E vou dicir que iso tamén moitas veces ten un efecto de illar as poboacións humanas. Se non hai unha axeitada comunicación entre as vías de comunicación, o que deixa un lado, o que deixa outro, ás veces ten un impacto negativo nas persoas. Pensade que, por exemplo, a P9, se tú non queres pagar polos peaxes, non podes pagar polos peaxes, te obriga algunhas veces incluso a dar un rodeo largo que ten o seu efecto negativo, é dicir, este tipo de indicadores moitas veces hai que contemplalos dende diferentes puntos de vista. Logo se elaborou un indicador que chamámoslle de vitalidade rural, vale? Que é este indicador de vitalidade rural? Bueno, pois se analizaron variables que pensábamos que eran importantes para o territorio, que nos indicaban que había actividade no territorio, vale? Había moitas delas, estudiaron moitas delas, aquí fixe un gran traballo Darío de Camín da Mesa, que está aquí diante, así. Non vou dicir que salude, porque non quero poñelo en evidencia, pero el fixe un gran traballo nesta parte. En xeral, os técnicos todos colaboraron dos GDRs nestes, pero el aquí especialmente tuvo unha especial incidencia, xa o presentou nalgún foro universitario. E que analizamos? Bueno, pois a presencia, por exemplo, de servicios básicos. Se non hai servicios básicos, hai pouca vitalidade, ou vai quitar vitalidade aos territorios, vale? Se é un territorio avellentado,
se hai desemprego, se a densidade de poboación é baixa, o nivel de renta, vale, dos fogares, se hai moitas estradas ou non. As estradas permiten, en sitios moi dispersos, as estradas permiten comunicar. Se ti non teñes unha estrada para chegar a un sitio, moitas veces as poboacións quedan illadas, vale? O efecto contrario do que víamos antes de fragmentación. Se hai emprendimento, vale? A cantidad de establecementos hoteleros, porque eso proporciona riqueza no territorio. Cantas asociacións hai? Iso indica vitalidade, sobre todo isto indica xente nova que ten ganas de facer cousas, máis que outro, un indicador bastante bon nese sentido. A migración neta, está abandonando a xente do territorio ou está chegando nova xente ao territorio? A capacidade turística. Se hai novas edificacións, vale? Aquí se fala moitas veces, se fala da España vaciada e demais, e se fala de que non hai casas, pero a realidade en moitos lugares é que a falta de dinamismo, a falta de construcións novas indica que a xente non pode ir ao territorio. Se as casas xa están ocupadas, non teñen novas, non pode atraer nova xente. Agora, últimamente, este é un dos indicadores que máis axuda a entender como se producen os fluxos. O obvio sempre é o emprego, vale? Eu podo atraer xente se hai emprego no territorio, pero tamén necesitamos, estamos agora nun momento no que necesitamos que se construyan casas, vale? En Ibiza, por exemplo, sobre todo estamos falando de Mallorca e Ibiza, por exemplo, teñen un problema moi grande. Eles teñen ali moito emprego, xeran moito emprego, sobre todo en hostelería, basicamente, pero vivir ali é casi imposible. Os alquileres son carísimos, non hai de feito vivendas e a xente está marchando. Como anecdótico, volvo a decir que hai funcionarios que renuncian ás prazas que obtuveron despois de pasar unha oposición porque non lles compensa vivir ali. E o curioso é que, como ninguén quere, son as primeiras que se ofertan para os que entran novos. Entón, moita xente fai o esforzo de aprobar unha oposición, chega ali e dice que non me compensa, eu non vou cobrar, non vou pagar 1.500 euros de alquiler para un sueldo que ao principio andará sobre 1.500 tamén, é dicir, só vivo para pagar, eso sí teño sorte, non? Entón, este de edificacións novas é un indicador claro de dinamismo, vale, na situación que estamos, os ingresos públicos, as características das explotacións que ven do censo agrario, agora agardemos que saia un novo, que nos dará unha nova perspectiva do que está a acontecer, porque este xa está un poquinho desfasado, e cales son residencias principais. Porque o que pasa aquí en moitos sitios é que a xente marchou para as cidades, por exemplo, isto é unha realidade que coñecemos ben os galegos, e supoño que en Asturias tamén será algo similar, pero quedou a casa dos pais, que vou o fin de semana, ou cada mes, ou no verán, ou algo así, vale? O feito de que haxa residencias principais, vale, indica tamén se ese territorio ten vitalidade. Con todo isto posto nunha coctelera mesturado demais, pois elaboramos un indicador, vale? E aquí estamos, o que vos decía antes, de novo é o mesmo erro, o nivel, pido disculpas, o vermello é o nivel baixo, nivel medio serían os que se atopan nunha situación intermedia, e os que mellores están, poñendo todos eses indicadores, e aí son os que están en verde, vale? Todos os indicadores xuntos. Vale, como vemos, pois notable o problema que de Ourense, que é bastante xeralizado. Aquí, se vedes estes ocos, que son as cidades, vale? Como índice de vitalidade rural non ten sentido analizalo aí, vale? Ben, todo isto foi un pouco o que nos fixemos dende o punto de vista máis científico-técnico, vale? Pero houve outra parte, que xa vos foron adiantando, que foron eses modelos técnico-económicos, vale? Eses modelos técnico-económicos, que son os traballos que se están levando aquí a cabo sobre o terreo, que era o que vos decía, vos abusaban aquí,
o que estamos trasladando terreos, os modelos técnico-económicos dos que falaba antes Paco e Marta, non xurdiron da nada. Vale? O que se fixo foi, no seu momento, contactar con proxectos europeos, con máis de un centenar deles, non lembro o número exacto, pero creo que foron máis de 200 e algo, que estaban levando actuacións sobre o territorio. Vale? E o que se lles preguntou é, decir, que é o que estades facendo, como estades facendo, que resultados estades obtendo e que resultados agardades. Está funcionando, por exemplo. Un pode ter a idea aquí de ter un cultivo de certo tipo, pero logo resultar que non funciona sobre o territorio. Entonces, se fixo unha labor de consulta a todos eses proxectos europeos, se consultaron moitos deles, en moitos casos, aproximadamente nunha cuarta parte, obtuvemos resposta, eles nos escribiron dicindo, bueno, nos fixemos isto, estes son os resultados, isto é o que acardamos obter, estas producións, estes, bueno, ás veces son resultados económicos, outras veces de outro tipo, máis sociais, revitalizar o territorio, son diferentes formas de medilo. E con eses modelos, nos fomos aos GDRs e dixemos, bueno, cal pensades que pode ser trasladable ao vosso territorio de todo este abanico. Eles fixeron unha labor de filtrado, dixeron este, porque isto que nos podemos levar, isto que se axeita ao noso territorio. E unha vez todo iso que se está agora trasladando ao terreo, vale? O que están facendo os GDRs agora a nós é proporcionándonos os datos da realidade do terreo, vale? É dicir, bueno, o papel aguanta todo, nós temos esta realidade aquí, se fixo isto, pero cando nós os levamos a cabo, pois tuvemos que modificar isto leva máis tempo do que estaba previsto, isto é moito máis caro ou máis barato, mas máis barato nunca é, sempre é máis caro, vale? Entón, temos esta realidade e nos está a nós proporcionando todos eses datos para que poidamos facer transferencia. É dicir, nós queremos dispoñer de todos os datos para que calquera empresa, para calquera particular, poida decir, eu quero actuar sobre as miñas parcelas, vale? Sobre os meus terreos, é dicir, se eu fago isto, vou obter isto, e vaime costar isto, e vou ter estes rendementos, vale? Eu preparamos unha aplicación que todavía está en desenvolvemento, vale? Todavía non está rematada, non a temos, vou a ensinar agora un pouco, non está rematada, todavía non temos todo o que nos agardaría. Nos de entrada metimos uns datos teóricos, sacados, por exemplo, de base de datos de orzamentos públicas, de canto costa facer un desbroce por hectárea, canto costa este outro desbroce, collimos os modelos tal como nos decían e preparamos esta aplicación, vale? Donde están disponibles todos os modelos que se atopan no territorio, onde podes ver o detalle de todas as accións que se poden levar a cabo, de acordo? Aí podedes ir vendo, cantas horas me leva, canto me custa por unidade, que teño que facer. E teremos, logo, ao final, como digo, o coste base por hectárea, por exemplo, dunha caracterización histórica, son 38,48, porque é o coste dun titulado superior, vale? E que lle vai levar, 31,88. De momento, temos uns datos teóricos, vale? Estos datos teóricos nos están corrixindo os GDRs coas actuacións reais de campo, nos iremos volcando na aplicación e, agora, se me permitides, vou a enseñar un pouquiño. Agora de que se conecte. Aí está. Vale. De momento temos o rexistro pechado, pero abriremoslo nunha semana.
para que calqueira poda facer uso e simular na súa zona ou nas súas parcelas. Vale. Entonces, que é o que temos aquí? Bueno, esta preaplicación xa operativa, o rexistro vai quedar en aberto, vai quedar aínda cando remate o proxecto que remata a finais de ano, vai seguir estando aí, vale? É algo que queremos manter como un resultado a longo prazo. Todavía non está rematada, imos engadir máis cousas. Que é o que temos? Pois temos un simulador de todos estes modelos, vale? Que nos ofrece? Bueno, os modelos personalizados, sabemos que están, son os que se levan a cabo nestes territorios, orientados ao bosque mixto atlántico, vale? Están diseñados para os sistemas de Galicia e Asturias. Nos fixemos a parte teórica, os GDRs nos levan á realidade, que é moi necesario, moitas veces moi distinta do que nos poñemos nos gabinetes. Estamos orientados a poñer en valor recursos naturais, a veces dende un punto de vista económico, outras veces dende un punto de vista ecosistémico, vale? De que servizos podemos dar á sociedade dende aquí. Se fai unha simulación económica, vale? Do que levaría a cabo, canto tempo, que medios necesito, que certas cousas, pero ademais podemos dar a posibilidade de personalizalos. É dicir, pois eu non quero facer este tipo de desbroce porque o mellor non necesito, suprimo, isto me costa menos, ou eu o cambio por este outro tipo de desbroce que é máis axeitado para a miña parcela, pois me vai costar este outro, por exemplo, ese tipo de cambios. Agora veremos un pouquiño, non? Así que o que temos que facer, basicamente, iremos logo a seleccionar a parcela sobre a que nos queremos actuar, vamos a escoller un modelo dentro dos que xa están dentro do proxecto, vamos a axustar os parámetros de funcionamento, de acordo? E logo vamos a obter un resultado final, vale? Que nos vai dicir, pois, como estos son modelos técnico-económicos, nos vai dicir, mira, estos son os costes, estas son as tarefas, isto é a productividade que ides ter. E se é rentable ou non, eso xa é decisión de cada un. Os modelos son estes, como vedes, estes son os que existen dentro do proxecto, vale? Temos algúns de aproveitamento forestal, temos outros de aproveitamento silvopastoral, temos modelos de apicultura, de extensión de porcino, e outros agroforestales, se corresponden basicamente coas accións que dentro do proxecto, as 4, 5 e 6. Se eu aquí abro un destes proxectos e me dice que este, por exemplo, este modelo, que é un aproveitamento do bosque mixto, que é onde vai prevalecer a conservación do alto valor biolóxico da zona, non? E ten un coste aproximado cunha serie de accións que nos poñemos por defecto, que logo cada un pode axustar o seu territorio, duns 144 euros por hectárea, vale? Eu podo consultar os detalles deste proxecto e me dice, bueno, pois tú para levar a cabo este proxecto, vale, este modelo, tens que facer, primeiro, unha caracterización histórica, vale? Que te vai levar, pois tens que contratar un titulado superior ou un máster con tanta, e te vai costar 38 euros a hora e te vai levar 31 horas, vai levar 31 horas facer isto. Logo hai que facer unha caracterización actual, vale? Pois isto ten un coste base, pois en horas de 30 euros por hora e vai levar unhas 21 horas. Vamos a seguir. Desbroce de vegetación, vale? Aí temos as características do desbroce, pois dependendo tamén do tipo de vegetación que atopemos, pois vamos logo poder cambiálo, axustalo ás nosas necesidades, porque hai moitos tipos de desbroces con diferente tipo de maquinaria. Nos temos unha base de datos, collemos unha base de datos bastante amplia nese sentido, entón se vai poder analizar pois os costes, e logo con que nos digan os GDRs o real diso, vamos a poder pois axustar un pouquiño, tanto o que leva a facer os traballos, o rendimento que teñen, como o coste dos mesmos. Eliminación de obstáculos,
mellora da capa rodadura, eliminación de pés e a saca de madeira, vale? E ao final, pois temos aquí unha solicitude ENIL, vale? Vale, é moi específico. Agora, eu quero leválo á miña parcela? Podo. Vou crear un modelo, o primeiro que teño que facer é darlle un nome, vou chamar demo, demostración, descripción si queremos, escollo a parcela sobre que quero actuar, vale? Xa temos todo o parcelario metido, todo de rústica, tanto de Asturias como de Galicia, entonces cada un, independentemente de onde sexa, pode escoller a súa parcela ou a parcela onde el queira facer unha simulación, por exemplo, para decir, bueno, me sería rentable a min isto que están facendo ali, leválo ás miñas fincas? Bueno, pois vou, simulo, escollo a parcela sobre que quero actuar, vou coller un ao azar, non sei nin en que zona estou, o mapa por defecto, bueno, nos dá aquí un código, e teño que dicir cando vou comenzar os traballos. Vale? Pois vamos a supoñer que os comenzamos hoxe. Vou comenzar hoxe mesmo os traballos. E agora pois, voulle aplicar tamén pois, ese modelo que víamos antes, aproveitamento de bosque mixto. Vale? Se eu fago iso, voulle pedir que me faga unha simulación sobre esta parcela. Se deixades un momentiño, vamos a ver se o servidor pode. Aquí está. Bueno, pois mirade, como vimos, aplica as accións que decíamos antes, vale? Agora nos podemos personalizalo. Decir, isto en principio, pois actuar aquí, nesta parcela, que ten esta referencia catastral, ten esta superficie, casi unha hectárea aproximadamente, levar a cabo este modelo, se comezamos hoxe, remataríamos en setembro de 2026, todas as accións que hai que levar a cabo. Ben, aquí, por exemplo, neste caso, nos dice que o coste empezaríamos o 10 de maio e remataría o 15 de maio. Se pensades que leva unhas 31 horas, e unha xornada laboral ten unhas 8 horas, pois é así como se calculan os días, vale? Para o cálculo de días, tamén, o que levamos a cabo, desculpade que este sentado é para poder ter control sobre o ordenador. Para o cálculo de días se teñen en conta cosas como, por exemplo, que hai determinadas actividades que teñen restriccións no tempo. É dicir, hai certas cousas que, por exemplo, no verán, por tema de lumes, non se poden levar a cabo, vale? Entón, como non se poden levar a cabo nesa época, o simulador xa te dice, bueno, tú hasta esta data fas isto, pero a seguinte acción tes que agardar o mellor a setembro ou outubro a poder facelo. Por iso, cando este aberto, que xa vos digo, nesta semana contamos abrir ao público e que calqueira se pode registrar e simular, pode decir, oye, por que me salta de aquí de xuño a outubro a fazer a seguinte actividade? Bueno, é porque non se pode, realmente. Hai unha limitación que nos impide facelo. Que podemos facer aquí? Bueno, nos podemos agora personalizar a nosa realidade. Podemos decir, bueno, eu non quero facer caracterización histórica, vale? Isto a mí me dá igual, isto xa o teño, porque xa teño, porque non me interesa, bueno, nos podemos coller e decidir, bueno, pois elimino, vale? Unha vez que elimino, vale, se actualiza o precio aquí, o coste total, e nos siguen amosando outras actividades, non? Poderíamos. Que podemos facer tamén? Podemos cambiala, vale? Imaginade, este tipo de esbroce que está feito aquí non é o que me convén. Bueno,
pois eu escollo outro tipo de desbroce. Vale? Podo escoller entre todos estes dispoñibles, porque a miña realidade, por pendiente, polo tipo de maquinaria ao mellor que eu xa dispoño, polas características do terreo, polas características da vegetación que hai ali, pois é máis axeitado outro tipo de desbroce, vale? Vou cambiar o azar por este, guardamos os cambios, e entón temos, como vedes, aquí cambiou, vale? Cambiou o coste e máis. Que podo facer tamén? Pois personalizar, porque nos puxemos un rendementos e uns costes que son os teóricos, os que nos dicen, os que nos dixen os proxectos, os que nos aparecen nas bases de datos orzamentarios, por exemplo, de Traxa, que son os que les tarifican moitas veces os proxectos. Que podo facer? Podo modificalo. Podo decir, non, mira, é que a mí me sai máis barato porque eu non teño, por exemplo, que pagar por alquiler da máquina, xa teño, vale? Entón, eso me reduce a min o coste. Bueno, pois eu vou non baixar aquí, por exemplo, a 1. Todo iso vai permitir que un poida facer unha estimación técnica e económica do que é actuar no meu terreno en base a estes modelos que nós temos predefinidos. Podemos facer todavía máis cousas, vale? Aquí tamén poderíamos cambiar o rendemento, é dicir, non me vai levar 0,02 horas, pero o mellor me leva máis ou menos. E outro tipo de parámetros, por exemplo, a configuración, vale? Que podemos meter? Bueno, o retardo, que significa? Que eu teño que agardar a que a seguinte acción pois pasen X horas, vale? Ou X horas, aquí está posto, ten unha pequena explicación, vale? Dende que rematou a anterior eu teño que agardar, pois, imagina, 24 horas, 2 meses, vale? Teño que configuralo, non podo leválo a cabo segundo rematou a anterior, senón teño que deixar pasar, pois, X tempo, porque fixen unha actuación no terreno que me exixe, vale? Dende ese punto de vista, pospoñela. Iso vai afectar, pois, os nosos tempos, canto me vai levar a min, canto máis se vai a alargar a resolución no terreno, no tempo, vale? Do meu proxecto. Podo tamén escoller a cantidade, é dicir, non vou desbrozar, por exemplo, neste caso, toda a parcela. Eu, en realidade, necesito solo actuar nunha parte pequeniña. Non teño por que leválo a cabo sobre toda a parcela. Pois, entón, vou poñer aquí que só vou actuar en 400 metros cuadrados, 400 metros, e que me recalcule. De acordo? Eso vai cambiar. Non? Todo este tipo de cousas se poden personalizar completamente. Vale. Que podemos facer? Bueno, unha vez que teñamos a simulación, podemos incluso exportalo. Dicir, bueno, fago esta simulación, eu quero guardala. Vale? Quero tela porque, bueno, eu vou facer e que temos aquí? Bueno, pues nos dá un informe que temos este aproveitamento forestal que levou, que ten este coste, que me levaría dende o 10 de maio de 2025 ata setembro de 2026 sobre esta parcela concreta. Vale? Pois me levaría todo isto. E que o que teño aquí? Bueno, pois despois aquí están todas as accións, vale? Podes ver o coste, cando se comeza esta acción concreta, canto lle leva, demais, eliminación de obstáculos. Bueno, pois isto foi o coste de que me levou a min facer
compactación, que isto mellora a capa de rodadura, bueno, pois con estas características, pois levou 2.800 horas. Bueno, evidentemente esta, por exemplo, vedes que lle leva moitísimo tempo, é unha das máis caras, vale? Isto mellor, por exemplo, dentro dunha parcela concreta, pois non ten sentido, isto está pensado para grandes zonas, onde teño que arranxar camiños e demais, non, para alguén privado, para un particular, nunha parcela concreta, pois non é algo que mellor necesite. Esta é unha acción que se podería eliminar. Todo isto, eliminación de pés, saca de madeira, pois como vamos vendo, vai cambiando. O coste de solicitar os desbroces, temos todo isto, se pode personalizar e podes facer todas canta simulación que irades dentro dunha parcela do que precisedes. Vale. Volvendo aquí un pouco, podo dicir, bueno, e se eu quero levar isto que xa teño tuneado o meu modelo, porque eu axustei xa o meu propio modelo técnico-económico que o creo así, quitando, alterando demais, quero aplicalo noutra parcela, bueno, pois, doulle a editar e simplemente, pois, escollo outra parcela e o aplico aquí. Entón, se quero ver como funcionaría aquí ao lado, lle dou a guardar, está recalculando todas as operacións, porque xa calcula automáticamente, tendo en conta pois, o perímetro da parcela, a superficie da parcela. No futuro agardamos poder, por exemplo, que xa calcula as pendentes, vale? Para saber, dentro, por exemplo, dese tipo de actividades que están vinculadas, por exemplo, a pendiente, como a maquinaria para empregar para algún desbroce, ou si se pode ou non, a veces, empregar maquinaria ou non, porque depende da pendente, pois, hai sitios onde non podes facer determinadas tarefas mecanizadas. Estálle levando un pouquiño, debemos ter o servidor un pouquiño sobrecargado nestes momentos. Aquí o tedes, bueno, pois isto sería recalculado todas as mesmas accións que nos fixemos antes, vale? Eliminado, por exemplo, aquilo que xa hacíamos da histórico e demais, aplicado a outra parcela distinta. Estas simulacións se poden acceder, teño como un histórico das miñas simulacións, vale? Eu podo logo irlo consultando. Eu fixen todas estas simulacións con este tipo de modelo, xa lle poño un nome para sabelo, sobre que parcela, e te dá un pequeniño resumo de todas elas. Eu podo aquí, agora collelo, e volver a velo. Aquí temos todas o que acabamos de calcular, vale? Por exemplo, neste caso, bueno, pois isto sería un modelo que se fixo azar así para algunha proba. Que é o que nos falta para o futuro? Que imos incorporar, por exemplo, as producións. Agora mesmo todavía non temos os datos, porque se están os GDRs traballando en campo, nos van decir, bueno, pois isto, despois de aplicar todo isto, imos producir tanta madeira, os que son de gandería, pois vamos producir tantos kilos de carne ou tantos animais ou algo así. Unha vez que este todo iso, vale, que xa teñamos eses datos, os incorporaremos aquí e vou despois decir, bueno, me costa isto, teño que facer estas actuacións, pero tamén vou producir isto, e poder facer un estudio económico de viabilidade en todas as parcelas que queirades. Vai estar disponible para o parcelario inteiro de Galicia e de Asturias, as simulacións. Non imos incorporar outros, que é o eido no que se move este proxecto, vale? Cada un deles. Podo facer outra simulación con outro modelo.
por exemplo, recuperación dunha masa mixta, non? Vamos a ver que... Vamos a escoller este. Ou recuperación de cultivo. Vamos a escoller este de aquí, recuperación de cultivo de trigo centeno. Todavía non está rematado, todavía non están subidas todas as accións, pero como os digo, estamos traballando cos GDRs para acabar de volcalo todo e que este disponible nos próximos días. Todos os interesados nos poden escribir a nós, logo o registro será aberto, non vai máis que proporcionar un correo electrónico e un contrasinal para quedar registrado e cada un pode facer as súas simulacións. Vale. Como vedes aquí, cambia moitísimo as operacións. Vedes que aquí, por exemplo, estamos falando xa de encalado de pastizais. Vale. Teño actividades de laboreo, teño abonado, vale. Eu podo cambiar, por exemplo, o tipo de abonado. Vale. Eu podo aplicar, por exemplo, abonados que eu definira en outros, en algún dos modelos que eu xa creara, vale? Eu podo crear, porque xa personalizar, por exemplo, os costes, vale? Eu sei que me costa máis ou menos, e podo coller algún deses abonados que eu xa personalizara antes. Podo sustituílo. Vou dar unha pequeniña volta. Volvemos a ter un laboreo, temos os traballos de siembra, vale? Temos aquí en superficies menores de 10.000 km², temos algunhas cousas que afinar, por exemplo, se eu escollo, nos queda pendiente de decir, se a miña parcela é menor de 10.000 metros cuadrados, que xa me escolla directamente isto, e se é maior, xa me aplique outro modelo, outra acción por defecto. Tratamento fitosanitario, vale? Que é o que temos, que tamén, por exemplo, aquí, como veredes, vale? Temos diferentes modelos, diferentes accións que podemos sustituir, pois, dependendo da necesidade, por exemplo, de pés, vale? Temos moitos datos metidos, agardamos que de un proxecto nos proporcionen todavía máis datos, nos están proporcionando, pero todavía non temos tempo de trasladalos directamente á aplicación, pero como vos decimos, isto pensamos que é de interese para poder facer transferencia directa do terreo, bueno, porque aquí, evidentemente, quedarán uns beneficios dentro do territorio, beneficios no sentido de que se traballa, se incide, se arranxa, se pon en valor o territorio, pero tamén queremos que en outros sitios, mira, poden decir, bueno, que se fixo ali, se eu traslado o meu territorio, que podo agardar? Que me vai costar? Que podo producir? Como podo facer un estudio de viabilidade. E a última destas tarefas que hai por aquí, por exemplo, sería outra vez un abonado que poderíamos modificalo, actuar como nas outras veces, vou abonar só unha parte, vou abonar todo, vou cambiar o tipo de abonado, vou no personalizar. Eu podo crear sempre os meus modelos personalizados para a miña realidade. Temos intención de actualizar precios según nos vayan proporcionando as bases de datos que nos consultamos, e como os digo, aquí todavía non está metido, pero teremos pronto os primeiros datos de produccións, vale? Para que podamos pechar o ciclo de viabilidade, é dicir, non só o que me costa, agora mesmo, alguén se entra aquí e fai unha proba e dice, bueno, eu aquí só pago, non, bueno, tamén se van a ter unha serie de cousas cando estén disponibles os datos, pero o proxecto ainda está en marcha, ainda non os temos todos, e todavía non sabemos a cantidade. Probablemente poñamos nos próximos días uns modelos teóricos, vale, de o mínimo agardado, o máximo que pensamos que se pode obter, un valor medio, e tamén poñamos uns precios tamén mínimos máximos de cada produto, vale, dependendo do tipo de produto que sexa, o kilo de carne, por exemplo, buscamos un base de datos de canto foi o mínimo que se pagou nos últimos anos de porcino, o máximo, un valor medio, ese tipo de cousas, para que a xente poida ir facendo ese tipo de simulacións directas co simulador e incluso algún indicador xa un poquinho máis técnico, vale?
incido, está en desenvolvemento, está en probas, agradecemos que se o probades e atopades calquera erro, suxerencia de mellora ou demais, non lo comuniquedes a calquera dos socios do proxecto, a nos directos ou a calquera dos socios do proxecto. Nos encantados de recibir esa retroalimentación da xente. Eso é un pouco o que eu vos viña a mosar aquí. Non sei se algún ten algunha pregunta, algunha curiosidade, algunha dúbida. Unha Sí. única pregunta. Sí. Está disposición a base, digamos, aí da información da que debe. Sí, mira, de unha base de datos por exemplo, de precios de tal, pues, para ter unha máis ou menos. Sí, agora mesmo os datos que he subido agora mesmo, os de rendementos e os de precios son os públicos de Traxa, vale? Collemos uns públicos de Traxa, que se van a actualizar agora, porque Traxa sacou agora mesmo as novas tarifas, estos son os do ano pasado, vale? E logo os datos que temos, que vos decía, de producións, os teóricos, mentras non teñamos todavía os dos proxectos, porque están os traballos levados a campo, citaremosnos, nos daremos uns por defecto, e citaremos unhas fontes de, mira, isto foi sacado de tal informe, que aquí se decía que se producía, por exemplo, nos proxectos cos que contactamos, nos decían, bueno, pues nos conseguimos producir aquí pues tanto kilo de tantos animais, tantos cerdos, con tanto peso medio, pues isto por hectárea, temos que dar un dato por hectárea, non? Mais ou menos, pues conseguimos producir isto, e nos poñeremos a referencia de, mira, aquí, nesta realidade, para que ti o sepas, é así, son deso, ou de outras fontes, pero eso que estamos preparando, agardaba telo listo para hoxe, non puido ser, pero sí que o temos. Pero se tes curiosidade, incluso me deixa o teu correo, te aviso cando este. Vale. Alguén máis, creo que por aí... Sí, dime. Que valor terían os resultados ahora de o que os expectativas? Sería unha fonte fiable para ter unhas expectativas a hora de elaborar un plan de negocio ou é algo totalmente virtual que non ten peso a hora de presentar, por exemplo... Unha cosa é a legalidade e o que te require, outra cosa a que nos o facemos, como vos digo, validando cos traballos en campo que se fan aquí e collendo fontes públicas, bibliografía, o que nos din os proxectos. E ten ese valor. Somos transparentes, como decía a él, pois imos publicar incluso de onde sae todo, non? Entonces, tú queres elaborar un plan de negocio con iso? Pois te pode axudar. Agora me dices que tal administración te pide en concreto con isto. Nos non o pensamos que sexa unha ferramenta pois para cumprir con subvencións. Pode axudar, sí. Pensamos que sí, vale, pero hai que saberla empregar tamén. É dicir, como os decía, eses modelos que tú estás aí, debería cada un coñecer a súa realidade e axustalos ao seu propio, é dicir, cambiar, modificar, alterar, demais. A idea é que sexa un simulador, que eu colla aquí, mira, se fago isto, que obteño? Se cambio isto, que outro? Se collo este modelo técnico e quito isto, ou lle engado esta outra, cales son os cambios? Todo iso, cada un ten que ser un pouco consciente do que está a facer. Vale, non sei se respondía a túa pregunta, pero... máis, algunha... Gracias, Luis, porque, bueno, eu creo que queda de manifesto que vai a quedar aquí unha ferramenta e a verdade que fixestes un traballo bárbaro, nós non tuveramos oportunidade de velo así desenrolado, porque, bueno, as prisas pero creo que vai a quedar aquí unha aplicación estupenda pois para que calquera de nós que en mente teña algún proxecto de emprendemento que teña vinculación ou relación con calquera destes modelos productivos nos que estamos a traballar, pois polo menos teña unha orientación a donde vaya. Gracias, Luis, magnífico. Pediría agora que te sentaras. Bueno, isto, como vos decía ao principio, é un proxecto en consorcio con 3 GDRs. Agora o que lle pediría é a Eva González, que é a coordinadora do GDR Limia Arnoia, que tamén que nos acompañe, temos aquí 4 sillas, e Adolfo, que é o representante do GDR Camín Real de la Mesa, tamén para que suban arriba e nos acompañe. Púñeme unha cara rara, púñeme cara de sorpresa, é unha encerrona que lles fixen.
No, non se avisa porque se lles digo que quero facer ahora, ao mellor non queren subir comigo. Entonces, isto que sepades que é colleita propia, aquí o que vamos a falar ahora é colleita propia, e ao mellor a opinión tanto de Eva, de Adolfo, como a de Luís, sobre todo, pois pode diferir do que aquí vamos a plantear, pero me permites a non Luís? Pero, bueno, os que me coñecedes, os que coñecedes o GDR, sabedes que, bueno, que temos un espírito un pouco atrevido e a veces un pouco provocador. Nesa liña, nesta parte de espacio de reflexión e debate, bueno, pois queríamos compartir con vos unha serie de cuestións. Como vistes, o proxecto Misturando a execución en campo do proxecto Misturando acaba o 31 de decembro, logo teremos os meses de xaneiro, febreiro para xustificar ante a Fundación Biodiversidade, agardemos que este todo ben xustificado e que podamos cobrar toda a subvención, pero o proxecto Misturando, como quedou claro con Luís, vai a seguir aí porque esa aplicación vai a quedar a disposición de todos, pero xa digo, voume quitar ese gorro de máis formal, de xerente do GDR e ora con máis informabilidade e coa vosa participación, a ver se xeramos isto un pouco de debate. Puño aí que isto dos fondos europeos está moi ben e que estes tipo de proxectos molan, a nós molanos moito estes proxectos, porque a razón de ser fundamental dos GDRs, a razón fundamental de ser dos GDRs é xestionar eses fondos europeos que son as axudas líder, pero meternos en rollos destos, a EVA lle mola, a Camín Real de la Mesa lle mola e a Terreauga lle mola. A investigación, o coñecemento, a transferencia son fundamentais e necesarias, iso nadie o pon en dúda, pero que vai haber despois de Misturando? Que vai ocurrir despois de Misturando? Pois iso, sexamos provocadoras, que Misturando? Antes, cando presentei a convocatoria, o título da convocatoria falaba de grandes proxectos transformadores. Que vai transformar Misturando? Eu me pregunto, que vai transformar no territorio Misturando? É verdade que vai haber un investimento, que se vai investir en 4 comunidades de montes, bueno, importante investimento, no noso caso casi 600.000 euros, pero que impacto real ten este proxecto no territorio? O mellor o impacto real que ten este proxecto no territorio é o mesmo impacto que ten un gran de arroz nun deserto de arena, non é moito, non é moito. Insisto, estou sendo provocador, e atrevido. E hai unha cuestión, porque, bueno, Luís fixo referencia a eso varias veces, pero non debemos obviar a realidade do rural, A realidade do rural é que no sector agrario, a día de hoxe, a nadie ou a moi poucas persoas lles apetece estar. Esa é a realidade. E a cuestión está, podemos nos influir no devir do rural, do noso territorio? Podemos, de alguna maneira, nos intervir ou influenciar? Entón, aquí sí que vos provoco e vos provoco a que nos vexamos en Vigo. Si como colectivo, como veciñanza, como veciños do Condado de Paradanta e de Salceda de Caselas, como propietarios deses terrenos nos que estamos a intervir, comunidades de montes, e propietarios particulares, que actitude debemos tomar? Que actitude debemos tomar? Porque, misturando unha cousa pequena, pero moitas entidades, moitas persoas, moitos actores territoriais facendo cousas pequenas podes facer algo máis grande. E creo que aquí carguei unha imaxe que non era a que quería pôr, pero tamén vale. Eu planteo vos 3 escenarios. Un primeiro escenario é un rural desconectado do campo. Imaginarvos Condado de Paradanta e Salceda de Caselas, Camín Real de la Mesa, Limia Arnoia, no 2050, dentro de 25 anos. Pois podríamos, en ese primeiro escenario, que no territorio do GDR o sector agrario xa non está presente, vale? Xa non hai feiras, nin pastores, nin mercados, o rural é un espazo, bueno, para disfrutar de actividades de ocio e turismo. Vamos a por ese escenario. O outro escenario, o escenario 2, podía ser un rural que sigue máis ou menos a dinámica actual. Aquí no noso territorio o sector agrario principalmente está presente a través da viticultura. Sabedes que somos denominación de orixe, e o resto que quedan son pequenas explotacións, tanto agrarias como gandeiras. Ou hai un escenario 3 que é un rural vivo e colaborativo. Pero nese escenario de 2050, nese escenario 3, a min solo se me ocurre velo así se hai implicación por parte dos actores territoriais. É verdade que as cousas a veces veñen dirixidas e impostas desde arriba, pero nós como propietarios de terrenos, como os veciños,
como representantes de colectivos, pois temos moito que facer e moito que decir, bueno, pois para apostar por un rural por un destes rurales. Eu non sei cal é o mellor, non teño nin idea cal é o mellor, cal é o máis conveniente, pero en ese afán de querervos provocar e de que agora haya certo debate entre nós, eu vos planteo que vai a pasar despois de Misturando. Que vamos a facer? Que deberíamos facer? É dicir, como vos imaginades este territorio dentro de 30, 40 anos? E quen di este territorio di Limia Arnoia ou di Camín Real de la Mesa. Ese era o debate e a reflexión que quería facer con vos. Anímos a participar, anímos a que opinedes, e tamén vos animo a que se tedes algunha pregunta con respecto a toda a parte expositiva, bueno, a de Luís xa foi, ou a anterior, ou algunha pregunta que se está facendo en Limia Arnoia e en Camín, pois que agora é o momento, vale? Pero queríamos ter este atrevemento de decir, bueno, e que pasa aquí? Podemos facer algo nós máis para influenciar nesa no que está ocurrindo no rural, que se fixo referencia aquí, o despoboamento, o envellecemento, a falta de remuda xeracional, o abandono do territorio, a falta de proxectos no sector agrario, ese deserto verde. Podemos facer algo nós, ou o único que temos que facer é cruzarnos de brazo e o que nos voten. Pues nada, aí está. Eu quero, podes lle dar para atrás dúas aí dice, non debemos obviar a realidade rural, por moito Misturando no rural, no sector agrario a día de hoxe poucas persoas queren estar. Bueno, igual non estou moi de acordo con eso de que moi poucas persoas queren estar, non? Eu creo que hai moita xente que quere vivir no rural, moita, pero encontrase con demasiados problemas, e os concellos pequenos encontrámonos con demasiados problemas. Evidentemente para nós, para os concellos pequenos, e eu falo por min sería moito mellor, dicir, ter os 3.700 habitantes que teño en 65 km cuadrados, telos no núcleo das Neves, porque eso me abarataría os costes, é dicir, os concellos non damos feito, dicir, non damos reparado as carreteras, non damos arranxado os pequenos desperfectos que hai día a día, non damos gestionar, o sea, pagamos moito por a recollida do lixo, cada vez é moito máis costoso porque evidentemente tens que ir cos tempos e separando e reciclando e compostando e todo isto, non? Para os concellos, partindo desa base, é moi complicado. Logo é verdad que hai outra cousa moi importante, que é a hora de localizar parcelas, ou a hora de que alguén quere comprar unha vivenda, atópase con que as cousas non están. Primeiro, o catastro é unha realidade, está fatal, e logo ao mellor unha casa é de 8, 9 heredeiros, ou que xa nin se sabe onde están a mitad deles, entonces hai un herdeiro que quere vender, pero non se pon de acordo cos primos, ou alguén morreu xa na diáspora, é dicir, é moi complicado todo eso. Entón, hai un problema estructural xa partindo de aí, non? E logo, as novas tecnoloxías pois están chegando moi a contagotas ao rural, e non depende dos concellos, todo o mundo ven a xunto ao alcalde, necesito fibra, porque, joder, miña filla podría traballar desde aquí, o meu fillo podría traballar desde aquí, ou eu mismo, non? Ou incluso emigrantes que veñen retornados, que dixo, non podo ver o partido do Madrid, porque non teño fibra na casa, donde viña podía, son pequenas cousas que non che facilitan vivir no rural, e nós non temos tampouco esa posibilidade, e moitas veces non tes a donde chamar ou non che fan caso. Eso por un lado. E logo penso que, evidentemente, aquí hai representantes das comunidades de monte, o cual agradezco moitísimo a súa presencia hoxe aquí, voto en falta moitas máis, pero bueno, as que están é porque están moi interesadas, pola parte que me toca, que teño aquí 3, sei que é así, non? E danse conta que non todo perdonai que me estendo un pouco, pero é dicir, non todo no monte é piñeiro, non todo no monte é eucalipto, e hai comunidades de montes que se están dando conta que o monte dá para moito máis. Tamén é verdad que se atopan moitas veces con moitos atrancos nunha asamblea, non? Porque os comuneros pois non acaban de entender ou non acaban de entender o futuro do monte, non? É dicir, o monte, como vemos hoxe aquí, hai uns proxectos aquí super interesantes, é dicir, ole,
Po, por Covelo e por todas esas comunidades de montes, pero dá para moito máis. Eu miramos, é dicir, Paco, ti que me conoces, sabes que fixemos algo nas neves tamén co tema do turismo e o deporte activo, non? É dicir, tamén hai que avanzar por aí. O que pasa é que logo hai moi poucas axudas neste sentido, non? Hai unha axuda agora encima da mesa que vai a caducar, que é unha inversión mínima de €500.000 donde o Concello de dan a mitad, non? E logo, pois aí están as comunidades de montes para aportar, ao mellor, esa parte, pero que é moi complicado tamén para eles, non? E hai moitos proxectos interesantes, non? Realmente hai proxectos interesantes. Sigo pensando que o territorio non está mal posicionado no mapa, este territorio noso, pero, bueno, hai bastantes cousas que mellorar. Eu creo que, bueno, puxen algo encima da mesa, non desarrollo todo o que ao mellor que había que desarrollar, pero hai unha base, hai un futuro que hai que seguir peleando. É moi costoso, pero hai que seguir peleando, porque sigo pensando que temos oportunidades bárbaras, fantásticas, espectaculares, en moitos eidos. Alfonso é unha persona autorizada para falar, xa non só como porque é alcalde dun dos nosos concellos do territorio das Neves, senón que el foi e é emprendedor no sector agrario. Alfonso foi un dos maiores ou principales, corríxeme se me equivoco, apicultores da comarca, o sea, sabe do que está a falar. Que conste, e antes de nada, porque a intención miña non era buscar culpables, O sea, non estou falando de que os concellos deban ou teñan ou poidan. Eu estou falando, sobre todo, que podemos facer nós. Que podemos facer nós como propietarios, que podemos facer nós como comunidades de montes, que podemos facer para favorecer que, bueno, o camiño de vir, o que vai a vir, pois mude un pouco con respecto ao que ven de atrás, porque o que ven de atrás non pinta ben, despoboamento, falta de emprendemento, embellecemento, o que falades das viviendas, o que falades destas historias, a necesidade de base territorial. Aquí pasa algo moi particular no noso territorio, que, como vos dixen, zona de DO, denominación Rías Baixas, o Concello de Covelo non está nela, pero dos 10 ayuntamientos temos 7 que sí están nesa DO, e aí hai unha demanda moi grande de base territorial por parte das bodegas, porque queren ampliar, porque hoxe en día o albariño vendese ben, e queren ampliar, e está tamén sucedendo cousas, bueno, que hai que pensar. Os cultivos están saindo as comunidades de montes, arriba, a monte comunal, co impacto que iso supón no territorio. Claro, eu tamén entendo, ese viticultor, ese bodegueiro, é máis fácil negociar con unha comunidade de montes que con 50 ou 100 veciños. Bueno, suceden cousas, e creo que nós, como veciños, non podemos estar, como veciños e como propietarios, non podemos estar deitados no sofá, botándonos para atrás e botándolle a culpa ao Concello, ou botándolle a culpa á Xunta, ou ao Estado. É dicir, temos que ter temos que ser, en certa maneira, activos, temos que facilitar que as cousas ocurran hacia onde queiran que ocurran. Non sei que vos parece, compañeiros, esta encerrona que vos metín, porque xa vos digo, non estaba nin planificado, nin pensado, o anterior sí, o anterior sigue a estrutura de misturando, pero isto pois era algo que queríamos reflexionar e que queríamos debatir, e como sabedes que hai uns pinchos, pero para chegar aos pinchos, o sea, aquí vais a ver que... Hai que enredar. Claro, no, enredar non, que os pinchos están preparados, é dicir, aquí para chegar aos pinchos pasamos note, a ver quen... Aí está, sí. Mira, o asturiano entendeu, non? Se non fala non hai pinchos. E iso falando galego, o asturiano entendeu. Bueno, perdón, o meu galego soy de Oriente, o sea... Non, a ver, o ideal, Paco, eu penso que sería que o tercer paisaxe, a tercer paisaxe que pos na imaxe, esa sería a ideal, claro. E quizá a reflexión que facemos hoxe aquí, pois eu penso que hai países que xa fixeron fai moito tempo, non? O sea, sempre se fala dende a perspectiva do paisaxe forestal, non? Dos bosques. Pois claro, Galicia e Asturias pues, pasaron por un proceso igual que seguramente pasou pues, Suiza e Austria, países forestais hoxe con montes e con abonda pendiente. Por suposto, se falamos da terra xa de Lugo, pues, igual tiñamos que ver o exemplo de Finlandia ou de Suecia, ¿no? Por tema da pendente, ¿no? Do terreo. Pero eu penso que pasaron por esos mismos procesos de deforestación, ¿no? Seguramente fai 2 séculos ou 3, ¿no? Pasaron por los procesos donde
donde se implantaron monocultivos da especie que fora, aquí, pois, eucalipto, na Asturias e o Val, piñeiros, e co tempo pasaron a mudar o paisaxe e o territorio a modelos de bosque mixto, donde xa non se fai unha silvicultura moi intensiva con repobacións e tratamentos silvícolas e con moitos custes de facer esos traballos silvícolas, e aproveitar o que a natureza fai por ela mesma con unha xestión moi puntual e moi casi como de xardinería, ¿no? Poder aproveitar a madeira ou os aproveitamentos que dá o monte facendo moi pouca inversión, ¿no? Entón, eu penso que na cornisa cantábrica estamos precisamente nese momento intermedio, no paso dos monocultivos, non exclusivos. É evidente que vai seguir habendo eucaliptais en sitios onde os requiran, pase o que pase con Altri ou pase o que pase con o resto da gran industria, pero eu penso que territorios como este, despois de onte que estiven recorrendo fundamentalmente o Concello de Covelo, vendo as todas onde estáis interviniendo, claro, isto é un mar de bosque que tenedes unha gran oportunidade para aproveitar, ¿no? Sin duda. Entón, eu penso que o ideal sería ese modelo final na que hai pastos que aproveitan ganadería autóctona que ten moito valor engadido e que fan unha maduración da carne con razas autóctonas potentes do territorio, como o que hai no norte de Portugal, que hai esos viñedos que produzcan un vino espectacular e que, por supuesto, con o tema forestal, se aproveite o máximo posible cogumelos ou o que sea, pero que fundamentalmente coa madeira de calidade, de frondosa, pode haber un mercado de futuro, porque de hecho en outros países está sendo, ¿no? Podo? Hombre, se non hai dicho. Sí. Se non teña casa cerca. Bueno, sabes que eu veño de Ourense, non? E aínda que son nativa daqui do condado, coñezo as dúas realidades ben, e sei que estou encantada de estar na casa. Non hai, creo, un único modelo que resolva o problema, non? Porque non ten nada que ver Condado para Danta con que ten que ver o territorio de Limia e Arnoia, que son 25 concellos da provincia de Ourense, e dentro da provincia de Ourense e dentro do noso GDR hai mínimo 3 realidades ben distintas, porque está a Terra Chá, pero nós temos a comarca da Limia, que ben sabedes que é unha chaira de produción agrícola, bueno, a máis potente de Galicia probablemente, ou a máis potentes, que ten unha realidade concreta, e despois temos a Baixa Limia, terras de Celanova, e incluso tirando de Allariz para arriba a Zamaceda, donde o abandono, a perda de poboación, non chegamos aos 90 habitantes por kilómetro cadrado, é dicir, a transformación da paisaxe, do uso do territorio mudou totalmente nos últimos 100 anos. Sabemos que esa paisaxe non se vai a recuperar, e o que temos son kilómetros e kilómetros de masa de bosque mixto. Iso é o que hai. E con iso temos que intentar fixar poboación, porque o que teño claro que se non facemos algo, non quere decir que nin misturando vai a resolver o problema, nin o GDR vai a resolver, pero mellor se somos capaces de crear o debate, o mínimo crear o interese na poboación, en os xestores ou nos que deciden, en que ese bosque mixto pode ser unha fonte de emprego, de economía e de paisaxe, que a paisaxe tamén é un recurso a fomentar. Porque se non facemos nada, eu sei que en Ourense, dentro deses 30 anos, quen vai vivir ali? A provincia de Ourense ten 300.000 habitantes, en toda a provincia, donde non sei xusta a porcentaxe, pero maiores de 60 anos, máis do 50%. Botalle cálculos. Ou temos moitos, desde que chegan aos 200 anos, ali non queda nadie. Entón, iso supón un problema, é que nesas, sobre todo nesas aldeas, nesas parroquias do Xurés, sobre todo da Baixa Limia, temos un problema demográfico e de xestión do territorio importantísimo. Por iso misturando traballo ali, porque entendemos dende o GDR que o único que pode salvar o Xurés é o aproveitamento dos recursos que teñen. E despois, moitas veces están centrados en atraer turismo, pero que falta todo o anterior. O
Non vamos a traer turismo se non somos capaces de gestionar ese territorio. E misturando o que pretende é, con esas 5 experiencias que vamos a poñer en marcha e traballar e investir directamente os fondos no territorio, e polo menos despertar nas comunidades de montes, nos alcaldes, nos axentes locais ou en quen sexa, que vexan para ese territorio e que vexan eses recursos como un recurso que pode crear emprego. E que ten que ser, para min, é a base de que sexamos capaces de fixar poboación ou non nese territorio. Se non somos capaces de xestionar ese territorio, se non somos capaces de aumentar o número de gandeiros e de agricultores e de comunidades de montes activas, estou convencida de que aí non se quedan ayudas. O sea, quedarán núcleos, novios, núcleo en trimo, pero se ves os datos de poboación a baixada constante e é ano a ano, ano a ano. Entón, no outro día tiñamos unha reunión da estrategia de non sei de que, e eu dicíalle, por favor, vai haber uns fondos europeos, non sei cantos millóns de euros para zonas transfronteirizas, mirade para o sector agrario, mirade para o sector forestal, porque é o que nos pode marcar unha continuidade de futuro. Creo que non me fixeron caso, pero eu seguirei insistindo. É certo que con 600.000 euros ou que sexa non vamos a resolver o problema do Surés, pero sí creo que podemos empezar ou intentar estar transmitindo constantemente esta mensaxe. Nós temos ademais unha iniciativa que se chama A Terra, que intenta poñer en contacto a demandantes e ofertantes de terras. Onte pola tarde tuvemos unha reunión en Lobios. Eu sigo insistindo, intentando transmitir esta idea. Entón, a través de Misturando, nos que intentamos por traballar con comunidades de montes e que detrás sempre haxa un gandeiro, un apicultor, alguén que xa está no territorio, e desta maneira podamos axudarlle a que a súa explotación sexa un pouco máis rentable, atractiva, e que os ingresos sexan un pouco mellores. E que, ademais, unha cousa que é importante, que se nós investimos diñeiro no territorio, esa actuación que nos fagamos teña continuidade do tempo, porque de nada vale desbrozar 50 hectáreas de monte para que dentro de un inverno como este a chover seguido e en 3-4 anos temos entón que esas agricultores detrás se comprometan a que esa superficie que se vai a pôr en valor teña viabilidade no tempo. Bueno, eu creo que un dos primeiros dos problemas máis grandes que temos nestas zonas é o abandono das fincas. Hai moitísima finca, e aquí son fincas pequenas que están a monte, verdadeiramente a monte. Hai empresarios ou xente que se quere dedicar a facer unha plantación, está buscando suelo, terreno. Que pasa? Que as comunidades de montes, moitas veces, por exemplo, da que son eu presidente, non hai terreno bo nin suficiente para acercar. Creo que un dos problemas que hai é que toda esta cantidade de terrenos pequenos, de facer o banco de terras e facelos en condicións. Porque sí que hai xente que ao mellor se quería desplazar e montar unha empresa. O problema que temos é que a maioría dos terrenos non se sabe de quen son, moitos non están aquí, e despois o abandono se ten. Iso é o problema máis grande que temos en esta zona. É que vai a máis, porque hai unha realidade que cada vez o propietario está máis lonxe da propiedade. Por exemplo, en a terra esta semana chamounos unha muller que ten unhas fincas, que se leva mal co irmán, que non sabe onde vive o irmán, que hai unha explotación que quere esas terras, pero que, por favor, se podemos nós contactar co irmán para ver se para que autorice o uso desas terras. Entón, bueno, que hai un universo por facer. E cada vez eses propietarios están máis longe, xa viven en Vigo, xa son fillos, xa son netos, xa non van vir. Entón, aí temos que buscar ferramentas. E que están sin deseñar, é que non sabemos como facer. Pero creo que proxectos como este, GDRs como de Paco, como noso, como Camín, pues estamos intentando buscar o método. Algún día mellor topámoslo, pero polo menos que non quede o esforzo noso de decir, vamos a poñer as ferramentas, vamos a intentar pensar nisto, pensar modelos, a ver que sale ben daqui. Nos con a terra, pois, temos millóns de casuísticas, e mal será que de alguna delas non sexamos dar con esa clave que nos permita pouco a pouco. Isto non se vai resolver, é dicir, non vamos a poder poñer a producir todas as terras de maneira agraria como eran antes, pero buscarlle outros usos e outras maneiras de aproveitamento, sí. Eu vou a seguir en ese perfil provocador
moi provocador. Eu fai anos fui presidente dunha comunidade de montes e planteille aos meus comuneros, bueno, primeiro a xunta directiva, aos meus comuneros, planteille falar coas comunidades de montes lindantes que tiñamos. A parroquia onde eu vivía son 300 hectáreas de comunidade de montes, pero temos limítrofes 4 comunidades de montes máis, que todas sumadas eran 1.300 hectáreas. Pois aí é onde eu digo que como colectivo, como veciñanza, como propietarios, que atitude debemos tomar? Por que non nos sentamos as comunidades de montes e planteamos un proxecto en conxunto? Porque non é o mesmo xestionar 300 hectáreas que xestionar 1.300. As 300 hectáreas para xestionarla con recursos propios, contratando a unha persona. Onte falando con Manolo, me dicía o traballo que leva para xestionar a súa comunidade de montes. E ten moito mérito, igual que tedes todos aquí. O mellor había que pensar en dar un paso máis, en profesionalizar ese traballo. Pero para profesionalizarlo temos que ter base territorial e xestionar un territorio grande. Si tuviéramos, aí podría haber un xestor desas comunidades de montes, podría haber peóns forestais, podría haber maquinaria traballando, e iso non depende nin do Concello, nin depende da Xunta, nin depende do Goberno, depende de nós. Xa sei o que me vades a dicir as comunidades de montes, que foron o mesmo, que me dixeron a min, os meus comuneros, a miña xunta directiva e as comunidades de montes lindantes. Bueno, había unha que estaba disposta. Iso non depende de nadie máis que de nós. O sea, que o devir do territorio depende de nós. Non lle podemos botar a culpa a nadie, nin ao Concello, nin a nadie. Nós temos parte de culpa no que ocurra. Entón, eu agardo que desta reunión, José, Montes... Non sei, bueno, primeiro felicitarvos sobre todo o programa que estades facendo, pero a pregunta que logo contestache se ti o exemplo que dixe parcelas de 9.000 metros e unha de 30.000 ou 40.000. Se te desplazaras no plano, creo que estabas en Lugo polo código 27, se te viñeras aquí a Covelo, eu daba che calquer polígono e parcela, e que faz con ese exemplo nunha parcela de 900 metros. É dicir, a vida resúmese, por desgracia, a euros. Que necesitamos? Que sean rentables as cousas. Logo, por que non se fixa a población para min nas aldeas? Porque temos algo que arrastramos desde sempre, que somos plans urbanísticos, porque centramos agora vos na agricultura, pero en Covelo, aí Pablo que pode dicir, se podría se fixar bastante máis población, e hai moitísima xente que igual vendría ao rural con axudas ou con facilidades, pero se a min facer unha casa aos en Covelo costa o mismo que en Vigo, e desde o punto de vista burocrático necesito 1 ano e medio para conseguir unha licencia. Entón, eu a varita máquina non a temos, pero vivir no rural, se non tes rentabilidade non vas vivir. Bueno, non conozco algunha xente de aquí, pero teño ido a foros que falan todos moi ben, pero viven en Santiago de Compostela ou en Ourense. Eu fui outro día a unha mesa redonda de 12, o único que vivía na aldea era eu. Todos falando do rural. Entón, o que distía hai que mirarse po ombligo. É moi bonito subir a palestra, falar do rural, a ver ser rentables, non sei que, e logo temos algo que é a cultura de Galicia. Agora necesito 500 metros para pôr unhas placas solares, teño unha subvención, non do pau que me vendan a finca, porque é así, é dicir, a realidade. Entón, e logo as comunidades de montes, agora vaise cambiando un pouco, pero un tema que tamén, como aquí hai varios, tamén non podemos decir, é algo que ven arrastrado moi político, estaba moi politizado sempre. E iso tamén é algo triste para nós. Eu agora falo desde o punto de vista empresario. Dicir, poderíase facer moitas máis cousas, e logo hai algúns que tamén se aferran ao cargo como se fora a deles, a comunidade. Non teño interés ningún en coller ningún, pero é a verdade. E logo a profesionalidade de todos están funcionando, as que teñen eólicos, as que teñen ingresos extraordinarios por outro lado, que realmente hai diñeiro, entón fanse obras faraónicas. Pero o resto xa se van mantendo os camiños limpios, facendo 400 e tal. Entón, a realidade é esa, rentabilidade a largo plazo. E logo queres facer algún proxecto e custache sacar variantes, sobre todo pola idiosincrasia do rural, das aldeas pequenas e da mentalidade que é así, que non lle vaya ben o da lado, que así eu estou máis tranquilo. Esa é a realidade resumida por min, e ainda así vou facendo cousas. Iba a meter nun fregado, pero... Non, podes meter, porque a realidade, mira, decíades aí o exemplo do 2050. Canta xente non vai aquí nesta exposición? Non hai nadie, que necesitamos. Os das comunidades de montes e 4 vecinos, esa é a realidade.
interés de que a xente queira facer cousas nas aldeas? 0,0. Home, é sábado pola mañá tamén, pensa neso, entón... Fai na cando que. No, a realidade é que iso está claro. É así. A realidade do rural é fodida, falando así en confianza, non? É a realidade da poboación que vive no rural. E Covelo pode ser o que máis se parece a Ourense, non? Porque xa, bueno, Salceda ou, bueno, as realidades totalmente distintas, se vamos á zona de Vigo xa non ten nada que ver. Esa é a realidade. Podemos votar horas a analizar porque chegamos aquí, como estamos, a cuestión está en que facemos daqui para diante. Si queremos mover algún marco. Que carajo se fai? Eu non sei o que hai que facer, porque non o sei, digo sinceramente. Non presentamos isto porque era unha inquedanza que tiñamos aí e xa nos vamos a intentar, e con isto intentar ser demostrativos e intentar mover conciencia, falar, polo menos ter un foro de debate e poder falar. Non sabemos. Pero temos que facer algo. Algo hai que facer. Non sei se o GDR, os concellos, a administración, a universidade, os comunidades de montes, pero algo hai que intentar facer entre todos. E, por exemplo, nós accedemos a este fondo porque nos juntamos. Se fora o GDR Limiar Nollo solo non chegaba a eses fondos. Se fora Paco solo, por ese enlazo, se fora Paco solo non nos iba a conseguir. Digo porque fondos, diñeiro hai. O que non vades a conseguilo é a comunidade de montes de Maceira, por un lado, porque podedes acceder a uns fondos que son os que saca a Xunta, esa convocatoria específica de plantación, de poda, de desbroce, pero iso non vos vai a resolver o problema. O mellor hai que pensar en como podemos xuntarnos 2 ou 3 co GDR ou con que non sei con que entidade e ir a outros sitios que é máis complicado chegar, pero que aí está Paco tamén, que igual os pode botar unha man. Non me comprometes a mí. Non, bueno, digo non digo que... Sí, decío. Que ao mellor temos que pensar en ir articulando proxectos onde podamos conseguir diñeiro e sexamos capaces de transformar un pouco esa realidade. Marta. Eu creo que é importante aquí dar exemplo, non? As comunidades de monte son os xestores do terreo forestal ou agrícola ou do terreo que teñen máis superficie xunta, non? A realidade da Galicia é un minifundio que as propiedades particulares teñen que ir mirando que hai casos de éxito. Aquí vanse desenvolver 18 modelos productivos, sí que é verdade que un espacio bastante grande, puntual, esos modelos productivos demostrarán se son casos de éxito, casos de proba-error, casos de... Entón, se demostramos que estos modelos productivos, eu falo aquí polo proxecto Misturando, son casos de éxito, o mellor comunidades de montes que dicen vamos a replicar isto, logo xa se mirará como se financia ou se agrupan, se din como di Paco, que se agrupan e fan unha mancomunidade. O primeiro é demostrar que hai casos de éxito, que poden dar emprego, fixar población. Eu son de Vigo, me refiro a ti non por nada, pero eu son de Vigo, vivo en Vigo, levo 25 anos relacionado co sector forestal. Dende Vigo un día decidín que quería estudiar enxeñería forestal. O meu marido tamén é do rural, do condado para Danta, e os meus fillos, que eran 2 rapaces que andaban así por aquí, tamén viven en Vigo. Eu falo castelán, os meus fillos falan castelán, o meu marido fala galego. O millor, os meus fillos son unha de peluqueira e outro mecánico, pero o millor queren ser agricultores ou forestais. O importante é dar exemplo. É que eso, dar exemplo con actuacións como estas que se demostren que valen e así a xente pode desplazarse ao rural. Eu personalmente non me desplazo ao rural por motivos personais, vivín no rural, eu traballei en Arbo, vivín en Arbo, traballei en Lobios, vivín en Lobios, traballei na Coruña, o sea, nunha parroquia o sea, nun concello da provincia da Coruña. O importante eu creo que é iso, o sea, demostrar que sí que funciona, que hai oportunidades no rural. Sí que é verdade que agora a xente, bueno, ten outra maneira de vivir. Pero eu non te digo que non hai oportunidades no rural. Eu o que te estou dicindo é que a xente non quere vivir no rural. Que se agora faz unha estadística na población, somos poucos. Non sei cal é a palabra. Sona moi ben,
digocho por conocimiento de causa. O sea, eu ahora mismo, se ti pos a un exemplo, propiedades nas aldeas e propiedades nos cascos urbanos, a xente vai tirar polo casco urbano. E logo, no proxecto que presentou el, unha parcela que eu me fijei nas cifras, costaba 50 e pico mil euros o la andara de 9.000 metros cuadrados, a primeira que fixeche creo que eran 47.000 ou 50 algo mil euros. É dicir, cal é o retorno? Cal é o retorno? A 20 anos, a 30 anos, eu agora se teño unha parcela de 10.000 metros aquí, nun monte, e digo, vale, quero sacarlle rendimiento, vou facer este análisis, desbrozar, abonar, encalar, plantar, facer o seguimiento da plantación, que me teño que ir? Ou a zonas onde hai plantacións que vou sacar un rendimiento de madeira, chamalle eucalipto, chamalle o que queiras, ou se estou en zonas de agrícolas, nas zonas de viñedo. Falou antes Paco de Arbo e todo iso. Eu sei grandes firmas bodegueras que se queren implantar aquí, que se plantan aquí, que se están implantando no Ribeiro, que foron po barco de Valdeorras, tal. Entón, temos moi localizado onde está o rendimento agrícola. No viñedo, no forestal eucalipto, ence e derivadas, e na parte gandeira, no norte de Galicia, sea leite ou carne. Que está pasando ca leite? Pero non é un problema voso, é un problema de cultura generacional, cos rapaces non, ou chamalle X, e máis, o leite ahora estáse concentrando en grandes explotacións, con robós e con cousas así, porque non hai xente que queira tal. Entón, como se vai combatir? Non teño nin idea, pero para min, honestamente, esa é a problemática. Eu sei que en Arbo a xente non ten problema para sacar as terras adiante, máis cubera, e incluso un precio metro cuadrado bastante bo, no Rosal igual, na zona de Tomín igual. Pero por qué? Porque teñen a idiosincrasia, que está aí unha cousa que se chama denominación de origen Rías Baixas. Entón, ahora me dices tipos políticos, pois deixo aquí porque está Pablo. Pero que pasa Pablo vai dar un paseo. Que pasa se lugares, ou na parte de Cañiza, a parte de Parada, sabes, que estuvera na DO, esas fincas a valen moito máis. E cal é a diferencia de plantar en Parada a plantar en Luneda? Igual non ten nada que ver aquí, pero ti, Paco, xa que estamos na vereda, pois pomos as cartas encima da mesa. Sí, tamén che digo unha cousa, iso vouche responder dúas cousas. Unha, está falando unha persona que, vasme permitir dicilo, é emprendedora 100%. Está pensando en emprender nun proxecto no sector agrario, a pesar do que está a decir. E segundo, o que ocorre hoxe en Arbo, en Crecente, que todas esas terras teñen un valor, hai 30 anos, non ocurría. A de hoxe xurdiu a partir dos anos 80. Ao mellor hai que provocar que no resto do territorio xurda algo tamén. Aí, bueno, eu insisto nesa reflexión de que, como colectivo, creo que temos que ter outra atitude diferente a deixarnos ir e a resignación de que, estando de acordo con todo o que dixeche, pero creo que temos capacidade pois, para tomar outro tipo de decisións como propietarios. Manolo falaba de que na Comunidade de Mancira non hai terreno suficiente pois, para algún tipo de explotación, pero é que Covelo non se queda en coña. Non é que non haya terreno, hai terreno. Sí, pero que non hai terreno apto. Claro, pero se non hai... E outra cousa que me falándolle e contestándolle a ela, non me acordo unha pregunta. O problema que temos é que ti por moi boas ideas que teñas para facer no pueblo, tes un problema moi grande, unha asamblea. Sí, coñece. A asamblea e te dicen... A asamblea somos nós. Podes levar o que queiras. Ora e el moro, como hai a tres que dixan, eu estou interesado, veñen os vecinos e eles están interesados, eu xa non quero. Pero aquí é matemático. Eu xa sei que non é fácil, se fose fácil. Entonces, que se fose fácil estaba resolto. Estás luchando contra nada, o sea, estás dicindo, joder, estás reventando, bueno, estás te molestando, buscando alternativas, vendo cousas, ao final, sabe que todo queda nada. Sí. Eso, por desgracia, é o peor que hai. Bueno, non vamos a resolver a cuestión, estaba claro. Xa estaba claro desde un principio, pero bueno, eu sí creo que esa reflexión hai que mantela viva, pois para buscar outras alternativas. Simplemente agora, para pechar, nada, primeiro darvos as grazas, pero ahora pedirvos un traballo, antes de, xa que non participastes activamente no coloquio, que participedes activamente cubrindo esta enquisa, vale? Nos temos que, bueno, xustificar todo isto ante a Fundación Biodiversidade e agradecíamos que as 50 personas que estades aquí, pois a través dese código QR accedades
a esa enquisa que está aí elaborada e que a cubrades, vale? Entonces, nada, dedicarlle, é unha cousa moi breve, dedicarlle un par de minutos ou tres e logo salimos e xa vamos a tomar un pinchiño e un viño que mellor ali damos arreglado algo, así co pincho, co viño. Si, ame co viño despois sempre. Sempre se arregla. Agora tomamos algo xa. Bueno, nada, simplemente agradecervos a todos ter participado. Está previsto, bueno, despois dos pinchos, pois tiñamos previsto unha visita ás parcelas, algunha das parcelas nas que estamos actuando, pero vego, non sei se está chovendo ou non. A verdade que o pronóstico do tempo para a tarde non era moi bo, pero bueno, logo, despois, mentre tomamos o pincho, decidimos que facemos, vale? Nada, agradecidos a todos por estar.